bo día a todos e a todas. Benvidos á sesión ordinaria deste pleno correspondente ao mes de xaneiro. Feliz ano novo aos membros da corporación, personal municipal que nos acompaña, señor secretario xeral, señor interventor xeral, así como os medios de comunicación acreditados e o público que nos sigue ben presencialmente, ben a través do streaming. Comenzamos o pleno coa parte resolutiva, asunto número 1, comunicacións da alcaldía. Comunicacións da Alcaldía, aprobación do órdo de acta da sesión ordinaria de 7 de novembro de 2024. Non existindo alegacións á acta, entendemos que queda aprobada e procedemos, como cada pleno ordinario, a comenzar gardando 4 minutos de silencio polas mulleres asasinadas por violencia de xénero. Conforme os datos que facilita a Delegación do Goberno contra a Violencia de Xénero, o número de mulleres asasinadas en España ascendeu a 50 no ano 2022, 59 no ano 2023, 47 no ano 2024 e 1.292 desde 1 de xaneiro de 2003, quedando 36 menores orfos ou orfas en 2024 e 469 dende o ano 2013. O número de menores asasinados ascendeu a 9 no ano 2024 e a 62 desde 1 de xaneiro do ano 2013. Desde o pasado pleno de decembro, confirmáronse 4 mulleres asasinadas por violencia de xénero. O 10 de decembro de 2024, María del Rosario Díaz Jiménez, de 32 anos, en Mallorca, deixa unha filla menor de idade. O 17 de decembro de 2024, Marta Isabel, de 50 anos, en Cartagena, Murcia, deixa un fillo menor de idade. O 18 de decembro, Rejane, de 42 anos, en Lugo. E o 30 de decembro, Diana Marisol, de 29 anos, en Madrid. Por lo tanto, solicito a todos os presentes que se poñan en pé para agardar 4 minutos de silencio.
Muchas grazas. Asunto número 2, señor secretario. Aprobación inicial da ordenanza reguladora do acceso e funcionamento dos centros municipais de empresas do Concello da Coruña. Ben, ten a palabra en primeiro lugar a concelleira señora Sobral para explicar o asunto e despois haberá unha única quenda de 3 minutos por grupo. Señora Sobral, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Hoy traemos a este pleno una propuesta que refuerza el compromiso del Gobierno municipal con el fomento del empleo, el desarrollo económico y la igualdad de oportunidades en nuestra ciudad. La aprobación inicial de la nueva ordenanza reguladora de los centros municipales de empresa supone un paso crucial para consolidar a Coruña como un referente en el apoyo al emprendimiento y pequeñas empresas. Este texto unifica y actualiza normativas previas, adaptándolas a las necesidades actuales del ecosistema empresarial local, siempre con una mirada puesta en la sostenibilidad y la inclusión. Desde el Gobierno local entendemos que el emprendimiento es una herramienta esencial para generar empleo y fortalecer el tejido productivo. Por ello, esta ordenanza está diseñada para ofrecer un respaldo efectivo y directo a quienes deciden iniciar o consolidar un proyecto empresarial. Queremos que los centros municipales de empresas sean espacios de oportunidad, innovación y crecimiento, donde los emprendedores encuentren no solo infraestructuras adecuadas, sino también un acompañamiento real que les permita superar las barreras iniciales y prosperar en un mercado competitivo. Uno de los aspectos más destacados de esta propuesta es la revisión de los trámites administrativos. Hemos identificado y eliminado aquellos elementos que ralentizaban o complicaban el acceso a estos centros. Por ejemplo, la eliminación de la participación de entidades externas en la Comisión de Valores de Proyectos supone una gestión más ágil y más directa. Este cambio reduce considerablemente los tiempos de espera y evita demoras innecesarias, logrando un proceso más eficiente sin sacrificar la transparencia ni la calidad en la selección de proyectos. Nuestro objetivo es que cada persona emprendedora pueda dedicar más tiempo a desarrollar su negocio y menos a enfrentarse a procesos administrativos largos y complejos. Asimismo, hemos rediseñado los requisitos de presentación de proyectos, simplificando la documentación necesaria. Con esta acción damos una respuesta concreta a una demanda histórica de las empresas alojadas en nuestros centros. En cuanto a las oportunidades de acceso, esta ordenanza introduce cambios clave. Ampliamos de 2 a 4 años el periodo que se considera nueva empresa, permitiendo que más iniciativas en sus primeras etapas puedan beneficiarse del apoyo municipal. Sabemos que el éxito empresarial no se mide en meses, sino que requiere tiempo, esfuerzo y recursos. Y esta medida ofrece un marco más adecuado para favorecer la estabilidad y el crecimiento de los proyectos emergentes. Además, abrimos el acceso a empresas con hasta 10 años de antigüedad, que también podrán beneficiarse de los recursos de los centros municipales. Esta decisión responde a la realidad de muchas pequeñas empresas que, pese a estar en funcionamiento, necesitan apoyo adicional para afrontar retos como la digitalización, la internacionalización o la adaptación a nuevas demandas del mercado. Otro punto relevante es el compromiso con la sostenibilidad y la igualdad de oportunidades. Los centros de empleo no solo serán espacios para el desarrollo económico, sino también para la inclusión social. Queremos que cualquier persona con una idea innovadora, independientemente de su origen, género o situación socioeconómica, pueda encontrar en nuestra ciudad el apoyo necesario para convertir esa idea en una realidad. Asimismo, fomentaremos proyectos que promuevan un impacto positivo en el medio ambiente y que contribuyan al desarrollo responsable de A Coruña. Esta ordenanza no es solo una norma técnica, sino una manifestación clara de los valores de este Gobierno. La apuesta por el talento local, el impulso al empleo y la construcción de una ciudad más competitiva, inclusiva y sostenible, impulsando de una manera clara la economía social y el cooperativismo. Les invito a apoyar esta propuesta que, sin duda, marcará una diferencia para quienes deciden emprender en A Coruña y contribuirá al progreso de nuestra ciudad. Muchas gracias. Moitas grazas. Iniciamos a quenda de debate polo Bloque Nacionalista Galego. Señor Soto, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Quería saudar as persoas presentes, tanto da prensa como as que están no público, como as que nos seguen por streaming.
O certo é que os centros municipais de empresa foron creados durante o goberno bipartito da Coruña. Logo o Papagaio foi creado durante o goberno da Marea Atlántica e isto nos indica que se trata, que estamos a falar dunha aposta, dende logo, progresista, que as persoas, esa é, digamos, a filosofía, é que as persoas do común tamén podan exercer unha actividade económica ou empresarial con independencia dos medios que conten de partida. A pesar disto, nos últimos meses ponse de relevo un problema, que os centros teñen unha demanda moi baixa. E non o digo eu, dio o Departamento de Promoción Económica do Concello no seu informe de decembro. Dende o BNG xa temos preguntado por iso no pleno e por escrito, porque percibimos unha baixa actividade nos CEMS nestes meses que nos anteceden. Se ven, o que se nos dixo é que todo marchaba sobre rodas naquel momento. Así que, nese sentido, aplaudimos que hoxe o Goberno se decida afrontar o problema e, moi particularmente, recoñecemos o compromiso que ten amosado a concelleira Sobral Cabanas. Polo que fai o texto, dende o BNG agradecemos a inclusión das suxerencias que fixéramos, a de ofrecer formación financeira, tributaria, xurídico-laboral, como algúns dos obxectivos dos centros, a gradación das sancións á vista da concorrencia, de dolo ou neglixencia, ou, en fin, mellorar a redacción da norma, sobre todo na lingua galega. Tamén acollemos como un avance intentar facilitar a instalación de sociedades cooperativas, a valoración do impacto medioambiental favorável, facilitar o procedimento decisorio por parte da Administración municipal e ofrecer servizos de apoio ao emprendemento. Con todo, sí que lamentamos que a redacción fale de que se poderá ofrecer información, pois consideramos que isto debe asumirse como unha obriga. E tamén pensamos que a solicitude debería consistir nun trámite máis sinxelo, evitando que as persoas solicitantes teñan que facer unha peregrinación burocrática por varias administracións para facerse con documentos que, en algúns casos, consideramos que son innecesarios para a solicitude. Esperamos, en fin, que esta modificación sirva para impulsar os centros municipais de empresa e por iso votaremos a favor da aprobación inicial. Moitas grazas, señor Soto. Turno para o Partido Popular, señora Fariñas. Gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, quiero saludar a los miembros de la corporación, trabajadoras, trabajadores de este ayuntamiento, medios de comunicación y al público que está siguiendo este pleno. En este primer pleno del año vamos a votar un único asunto y no son los presupuestos como cabría esperar. Vamos a votar la aprobación inicial de la ordenanza reguladora del acceso y funcionamiento de los centros municipales de empresas del Ayuntamiento de La Coruña. En esta ordenanza, como nos adelantó la señora Sobral, se proponen dos modificaciones. Primero, unificar las normas reguladoras de acceso y funcionamiento de estos centros municipales de empresas, Agrela y AC de Papagayo. Segundo, simplificar y facilitar los procesos de acceso y permanencia en estos centros. Ya les adelanto que con nuestra abstención vamos a facilitar la aprobación de esta propuesta porque presentaremos alegaciones para poder mejorarla. Esta propuesta cuenta con la nota de conformidad del secretario y con los informes emitidos por los servicios del propio ayuntamiento que se incluyen en el expediente. Pero no cabe duda que el centro inaugurado en junio del 2020 y para que el entonces concejal de Promoción Económica, Enrique Tello, era como un juguete y como un hijo refiriéndose al centro de Agrela, debe ser un referente para el crecimiento empresarial, junto con AC de Papagayo. Y esto pasa por la simplificación administrativa en todos los procesos de admisión y funcionamiento de los mismos. Sin embargo, han sido los grandes olvidados durante los 5 años de este Gobierno, que no ha sabido o no ha querido hacer las modificaciones necesarias para impulsar el crecimiento de estos centros que conllevan al desarrollo de nuestra ciudad y, sobre todo, nuevos emprendedores y pequeñas empresas. Recordemos que esta era una ciudad a la que en su día se venía buscando oportunidades y en la actualidad, después de estos 5 años de estancamiento, sobre todo los jóvenes se tienen que ir porque no pueden emprender ni acceder a una vivienda. Y como nos decía ahora la señora Sobral, se requiere tiempo, esfuerzo y recursos. De cualquier forma, y acabo ya, reitero nuestra abstención, ya que el crecimiento económico de nuestra ciudad no puede ser un asunto puntual, cuyo dinamismo y evolución se diluya en el tiempo. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Fariñas. Turno de peche para la señora Sobral. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primer lugar, quiero expresar mi más sincero agradecimiento al Grupo Municipal del BNG por su apoyo a esta ordenanza,
Su respaldo refuerza la importancia de seguir impulsando políticas que apuesten por el emprendimiento, la generación de empleo y el fortalecimiento del tejido económico de nuestra ciudad. Compartimos con ustedes la visión de una Coruña dinámica, inclusiva y comprometida con el progreso sostenible. Por otro lado, quiero hacer una reflexión sobre la abstención del Grupo del Partido Popular. Creemos firmemente que el apoyo unánime a medidas como esta debería ser una prioridad para todos los que formamos parte de esta corporación. Esta ordenanza no responde a intereses partidistas, sino a una necesidad real de la ciudadanía y el sector empresarial. La creación de empleo, la promoción del talento local y el impulso al desarrollo económico son objetivos que trascienden cualquier diferencia ideológica. Los centros municipales de empresa son un motor para el desarrollo económico y la innovación, y con esta ordenanza estamos reforzando su capacidad de impacto en un momento crucial. Esta ordenanza no solo es un marco de actuación para los emprendedores actuales, sino también una apuesta de futuro. El aumento del periodo considerado como nueva empresa y la incorporación de empresas consolidadas con hasta 10 años de antigüedad, que sería el tercer punto que se añade, señora Fariñas, amplían significativamente la base de proyectos beneficiarios. Esto permitirá que más proyectos encuentren en los centros de empleo el apoyo necesario para superar retos y consolidarse en un mercado cada vez más exigente. Por otro lado, me gustaría incidir en un aspecto clave, el valor del emprendimiento como generador de empleo. Sabemos que las pequeñas y medianas empresas son responsables de la mayor parte del empleo en nuestra economía local. Al facilitar el acceso y la permanencia a los centros, no solo estamos impulsando la creación de negocios, sino también contribuyendo a la generación de puestos de trabajo estables y de calidad, que son esenciales para el bienestar de nuestras familias y comunidades. Además, no podemos obviar que esta ordenanza fomenta una visión inclusiva y sostenible del desarrollo económico. Al simplificar los trámites, eliminamos barreras que históricamente han excluido a muchos emprendedores con menos recursos o experiencia administrativa. Este enfoque inclusivo no solo es justo, sino que también enriquece nuestro ecosistema empresarial con una mayor diversidad de ideas y proyectos. Y al mismo tiempo promovemos iniciativas que respetan el medio ambiente y apuestan por la sostenibilidad como un valor añadido. Este Gobierno tiene muy claro que apoyar el emprendimiento no es una opción, es una obligación. Cada emprendedor que encuentra apoyo en nuestra ciudad representa una oportunidad más para generar empleo, dinamizar la economía y construir una Coruña más próspera. Hoy, con la aprobación inicial de esta ordenanza, damos un paso firme en esa dirección. Una ciudad que fomenta el talento y el esfuerzo de su gente es una ciudad que mira al futuro con confianza. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Sobral. Gracias a todos os grupos. Procedemos a votación deste asunto. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobado. Pasamos xa á parte non resolutiva de control e seguimento da xestión, señor secretario. Toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 23.848 do 5 de decembro de 2024 a 78 de 2 de xaneiro de 2025 dos decretos da Alcaldía desde o 7.705 do 5 de decembro de 2024 a 8 de 2 de xaneiro de 2025 do Plan Anual de Control Financiero do Concello da Coruña correspondente ao exercicio 2023. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Moitas grazas. Comezamos pola primeira das mocións presentadas polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa ao mercado de Monte Alto. Señora Beira, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, un saúdo a todos os membros da corporación, señor secretario, señor interventor, o funcionariado que permite que se realice esta sesión plenaria, os medios de comunicación que darán conta dela e a todas as persoas que seguen este pleno. Ben, o mercado de Monte Alto sufriu recentemente unha prórroga no tempo de execución da obra, en concreto, 6 de outubro,
O que quería dicir é que a Xunta de Goberno Local nunha sesión extraordinaria e urxente acordou a adxudicación mediante o procedimento aberto da reforma da praza, mercado e escola infantil de Monte Alto. Temos que recordar que a empresa que resultou a empresa que se lle adxudicou este contrato fixo unha baixa no prezo de licitación de €500.000 e comprometeuse, tal e como rezaban os pregos desta contratación, a realizar esta obra en 26 meses. Pero, pasado o tempo de execución da obra, o Goberno de Inés Rei aprobou unha ampliación do prazo de 8 meses recentemente nunha Xunta de Goberno local, polo que o mercado de Monte Alto terá que estar rematado o 9 de setembro de 2025. As razóns polas que a empresa solicitou máis tempo foron, dunha banda, a tardanza do Goberno local en desaloxar os distintos espazos, o que supuxo unha desviación nada máis e nada menos na planificación de 7 meses. Polo tanto, hai unha responsabilidade do Goberno de Inés Rei no retraso destas obras e que non foi dilixente en entregarlle á empresa adxudicataria destas obras os espazos que precisaría primeiro para demoler o mercado e despois para construir a nova infraestrutura e, por outra banda, os 40 días laboráveis nos que choveu e que imposibilitaron o avanzo das obras. As repercusións deste atraso son varias. A primeira é que o Concello da Coruña vai ter que soster durante máis tempo o mercado provisional de Monte Alto na praza de Indalecio Prieto, co que iso está a supor para as praceiras e os praceiros, pero tamén para a propia veciñanza de Monte Alto, que actualmente ten un espazo público menos. Outras consecuencias importantes é a incerteza que implica para as escolas infantís municipais do barrio, porque esta obra implica tamén a reforma da escola infantil de Monte Alto e as prazas que ofrecía esta escola tiveron que acomodarse na escola infantil Luis Seoane e tamén implicaron unha rebaixa no número de prazas que ofertaban esta escola, a escola infantil de Monte Alto. E o tema é que imos empezar en setembro un novo curso escolar sen que se poidan ofrecer ou haxa a certeza de que se poidan ofrecer todas as prazas na escola infantil de Monte Alto porque, como dicía ao comezo, a obra prorrógase, ou o tempo para executar a obra prorrógase até o 9 de setembro e, como haxa outra vez moitos días de chuvia nestes meses, é posíbel que nesa data aínda non estea rematada a obra e que, polo tanto, o comezo do curso 2025-2026 aínda non sexa nas novas instalacións. Ademais, as persoas que aparcaban no mercado de Monte Alto e que agora teñen os seus vehículos ben aparcados na rúa ou ben noutros garaxes van ter que agardar máis tempo polo novo aparcamento. Por iso, o Grupo Municipal do BNG o que lle insta o Goberno local é, primeiro, a supervisar o cumprimento da proposta técnica presentada pola empresa adxudicataria, en concreto dos medios materiais e humanos, e pola que resultou gañadora, e, polo tanto, se está poñendo todos os medios materiais para, efectivamente, rematar en setembro. Se hai incumprimentos, que se impoñan as penalidades que recollen os propios pregos e, desde logo, que se manteña informada sobre a obra os praceiros e praceiras de Monte Alto, a comunidade educativa da Escola Infantil de Monte Alto e a veciñanza do barrio. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Turno para o Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas. Bien, al final era cierto lo que decía el Partido Popular cuando anunciamos en el mes de septiembre que la obra del mercado de Monte Alto sufría retrasos. Al final se aprobó una prórroga de 8 meses, con lo cual, en aquel momento que a nosotros se nos tildó de mentirosos porque habíamos denunciado este retraso, creo que al final el tiempo nos está dando la razón. Pero bueno, yo me voy a centrar un poco en la moción que ustedes han presentado y me llama un poco la atención, ¿no? Un poco la atención lo que ustedes proponen. Ustedes proponen, en primer lugar, que se investigue o que se supervise a la concesionaria por el retraso. Bueno, yo estoy de acuerdo, pero mi pregunta es ¿por qué en esta obra y no en todas las obras que hay en esta ciudad que todas sufren retraso?
Porque si estamos hablando de las obras, por ejemplo, de la Casa de la Veeduría, llevó 1 año de retraso. Si hablamos del edificio del Marqués de Pontejos, también iba a hacer en 10 meses y ya van casi 28, el triple del tiempo que se había presupuestado. Si hablamos del edificio de Susán, lo recuerdan, acuerdo del año 2019, anuncio en el año 2022 de la licitación. Al final van seguramente a empezar el próximo año, según anunció ayer la alcaldesa. 5 años de retraso. Si hablamos del centro cívico de Birloque, también podemos hablar de lo mismo, el triple de meses en la ejecución, de 6 a 19 meses, igual que el centro de baja exigencia, o no hablemos de las casas de Franco, que a día de hoy no sabemos que el contrato está vencido, no sabemos si va a haber un modificado, pero lo que sí sabemos es que las obras están paradas. En el segundo punto de la moción, ustedes hablan de que se le ponga una multa, que se investigue y si al resultado de esa investigación, que una penalidad a la empresa, conforme a la ley. Bueno, vamos a ver, yo no sé si ustedes salieron el expediente, y usted mencionó aquí parte del expediente. El 2 de noviembre del año 22 se firmó el contrato de ejecución. En dicho contrato de ejecución, en el punto 5, se decía que el ayuntamiento se comprometía al cumplimiento de cuantas obligaciones resulten del concello, derivadas del contrato, entre ellas la disponibilidad de los terrenos y el desalojo. El 9 de noviembre del 2022, 7 días después, se firmó el acta de replanteamiento. En ese acta de replanteamiento se dice que se empiecen las obras, que pueden empezar las obras, porque los terrenos están ya disponibles. Bien, las obras empiezan en el mes de diciembre, a la primera certificación de obra, de pago, por 224.000 euros. ¿Qué pasa? Llega el mes de enero, que según el plan es cuando tenían que... llega el mes de enero, que es cuando tenían que hacer la demolición, y nos encontramos que no estaban desalojados, que el ayuntamiento no había cumplido con el desalojo de los usuarios, ni del parking, ni de la escuela infantil, ni de las asociaciones vecinales, ni del mercado. Entonces, posteriormente, tanto el asesor como el representante del ayuntamiento dicen que hay que conceder esta prórroga de 8 meses porque el ayuntamiento no cumplió con su obligación. Entonces, estamos de acuerdo. Entonces, la penalidad no va a ser para la empresa por el retraso. En tal caso, la multa habrá que ponérsela al concello por el incumplimiento. Cumplimiento que nosotros hemos denunciado y ya les digo, se nos acusó públicamente de mentir, de bulos y de fakes. Y al final, ya digo, el tiempo me da la razón. Por lo tanto, la penalidad aquí es para todos. Es para esos usuarios que, como usted bien dice, no pueden utilizar el parking, no pueden ir a la escuela infantil, no pueden utilizar el mercado, pero sobre todo para los ciudadanos. ¿Por qué? Porque este retraso, todos sabemos, los aquí presentes, que va a dar lugar a un modificativo y que va a dar a un incremento del precio del costo de la obra. Eso lo vamos a pagar todos por el incumplimiento que tuvo el ayuntamiento. Y por último, pide usted en su moción que se informe a los ciudadanos. Por supuesto que estoy totalmente de acuerdo, pero que se les diga la verdad. De una vez por todas, que se les diga la verdad. Y la verdad, ya se lo voy a decir yo ahora en este momento. En el mes de septiembre, ni parking, ni mercado, ni escuela infantil, ni local vecinal. Se los aseguro. Muchas gracias por su atención. Muchas gracias, señor Lorenzo. Turno para o Grupo de Goberno, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Bueno, un diálogo moi interesante o que se ven de producir. Eu querría comenzar por algo que me parece moi importante, que os retrasos ou as críticas puntuais que se poidan producir todas poden ter unha explicación, unha crítica ou unha consideración. Pero eu creo que o que é indiscutible é que Monte Alto, baixo o mandato de Inés Rei, vai a ter un novo mercado, unha nova escola infantil e unha actuación que, desde logo, vai a deixar unha pegada importante neste barrio da nosa cidade. Aquí se fixeron unha serie de consideracións, a ver a quen se lle botaban as culpas.
o que hai é unha tramitación ordinaria, como en moitos outros casos, en calquera caso. A proposta que fai o BNG, a señora Beira, é unha proposta que nos vamos a respaldar porque non llevemos ningún tipo de dificultade. Quero dicir, se hai algún tipo de incumplimento que se avalíe e, polo tanto, que se actúe conforme a lei, como non pode ser de outra maneira. Vostede mesma creo que dou explicacións bastante razonables de que situacións se tiñan producido. O señor Lorenzo contouno de outra maneira. Se a culpa era do Concello, bueno, hai feitos obxectivos. É dicir, se pideu nun momento determinado que a empresa de alimentación non saiu ata agosto do 2023, se non me fallan os datos. A escola infantil non puideron entrar ata outubro do 23. Bueno, pois son datos que non son moi discutibles porque cando se producen esas actuacións, non coinciden co momento inicial, pois seguramente creo que os feitos superaron calquera consideración que se queira facer retrotraéndonos ao 2022. Eu creo que o que é indiscutible a día de hoxe é que os traballos que están en marcha con total normalidade, que os praceiros teñen un mercado provisional, por certo, que non estaba previsto cando este goberno chegou en 2019. Non había nin previsión de mercado provisional. Había previsión de facer un novo mercado, pero ninguén pensara que tiña que haber un mercado provisional. De feito, houve que elaborar un proxecto para dar resposta a iso. Os nenos e as nenas da escola infantil, como non podía ser de outro xeito, teñen tamén un emprazamento alternativo na Luís Seoane e, como, ademais, coas xestións que están facendo dende a Consellería de Educación, se está falando coa propia Xunta de Galicia para que se homologue o proxecto da escola, non ter que esperar a que se termine a obra para iniciar ese proceso, co cal, con absoluta normalidade, o Conselleiro de Educación está falando coas persoas responsables da Xunta tamén para dar un paso nese sentido, é dicir, todo dentro bastante da normalidade. A día de hoxe non se nos ten transmitido ningún sobrecuste dos que está a falar o señor Lorenzo. Si ten dotes adivinatorias, pois, por agora, as dotes adivinatorias que tivo, pois, en fin, quero dicir, xa me entende. Creo que, vamos a ver, estamos a falar dunha obra moi relevante, de máis de 9 millóns de euros. Creo que deberíamos de todos estar contentos porque vamos a ter un novo equipamento moi importante na cidade e, efectivamente, se fixo unha ampliación en base aos informes técnicos que se achegaron. Que consideramos? Pois que a proposta que se fai se lle dé curso con normalidade, é dicir, se hai algo que revisar, que se revise. En calquera caso, eu quero destacar o bo traballo que fixeron ao longo de todo este tempo todos os técnicos e todas as persoas que estiveron traballando nesta actuación, que siguen traballando nela, e, desde logo, eu creo que o que corresponde é actuar con absoluta normalidade. Creo que o máis relevante é que o ano 2025 é o ano onde Monte Alto vai a ter un novo equipamento. Por lo tanto, non teño a capacidade de saber cantos días vai a chover, nin o que pode suceder dentro de 3 meses. Teño as miñas limitacións, unha delas, e non a única, é non coñecer cando chove, outra é non saber o que pode pasar en 3 meses, pero en calquera caso, creo que o relevante é que os poidamos decir que se está traballando con normalidade. É certo que se empezou con casi 9 meses sobre o que estaba previsto e, polo tanto, con normalidade, o lóxico, o esperable é que en 2025 Monte Alto conte non só con novo mercado, sino tamén ca nova escola e con toda a actuación de humanización ao redor da escola e do novo mercado. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor.
Grazas, queda aprobada por unanimidade. Segunda das mocións presentadas polo Bloque Nacionalista Galego sobre o Consello da Memoria Democrática. Señora Queixas, ten a palabra. Moitas grazas, alcaldesa, e moi bo día. Falarmos de memoria require facermos memoria. En este caso, é unha memoria breve dos últimos 7 anos. O 31 de xaneiro de 2018 constituíuse o Consello de Memoria Democrática. Entre 2019 e 2021 celebráronse 3 reunións apenas nas que se avanzou na elaboración dos informes vinculados á recuperación da Casa Cornide e o informe de aplicación da Lei de Memoria Histórica no Concello da Coruña en relación coa denominación de rúas, avenidas e prazas da cidade. A piques de se cumprir, a finais deste mes de xaneiro, 7 anos da constitución do Consello de Memoria Democrática, o balance é irregular e insuficiente. Vexámolo concretado en 3 situacións. Primeiro, o Consello leva sen reunirse desde novembro de 2021. Malia ter sido solicitado formalmente pola Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña o 24 de abril de 2023 e máis recentemente o pasado 11 de novembro de 2024 e nas dúas situacións sen ningún tipo de resposta por parte do Goberno municipal. En segundo lugar, o proceso para a recuperación da titularidade da Casa Cornide segue unha vía lenta a optar este goberno local polo procedimento de revisión de oficio dos acordos plenarios de 1962. E, en terceiro lugar, o informe para a aplicación da Lei de Memoria Histórica no Concello da Coruña, elaborado polo Instituto José Cornide, segue sen ser aplicado por parte do goberno municipal. Por unha banda, permite que sigan presentes nas rúas coruñesas nomes moi directamente relacionados coa represión, como Peña María de Llanos, San Jorge de Carricarte ou Pérez Ardá, entre outros, e pola outra, evita cunha inacción inexplicável que se execute a instalación en Monte Alto da escultura de Ramón Conde que homenaxea os irmáns da Lixivia fusilados nos primeiros días da sublevación militar de 1936. Unha homenaxe comprometida por este goberno xa desde o mandato anterior, orzada e notificada a Selva García, filla de Pepín, que é quen cede o monumento á cidade. Canto máis vai agardar o Goberno da Coruña para corresponder e cumprir coa súa palabra e cumprir coa recuperación da memoria persoal e familiar das vítimas da Guerra Civil e da ditadura. O señor Castro, concelleiro responsável desta área, recoñeceu recentemente nun acto público que o traballo da Comisión da Memoria Democrática era manifestamente mellorável e insistiu na importancia de reforzar o papel pedagóxico para o que propuxo ampliar a participación na Comisión ás asociacións veciñais e aos centros educativos da cidade. Asumiu tamén o compromiso de adoptar medidas rápidas na restauración da memoria democrática para loitar contra o esquecemento. Mas, curiosamente, esqueceu comprometerse coa aplicación do mencionado informe José Cornide que tire das rúas da Coruña o recoñecemento aos represores da ditadura franquista. Máis recentemente, no pleno de novembro, o concelleiro, señor Castro, en resposta ao escano cidadán, afirmou que non se avanzara na aplicación deste informe porque era preciso actualizalo. Semella, en definitiva, e para irmos concluindo, que para este goberno municipal que se autoproclama progresista, a política vinculada á participación social e á restauración da dignidade das vítimas do franquismo non fai parte dos seus proxectos que cualifica como estratéxicos. A mellor proba da súa falta de credibilidade é a desactivación de facto da Comisión da Memoria Democrática desde hai máis de 3 anos. A política de constituir unha comisión e encargar informes para disimular a inacción dun goberno é algo que no BNG non aceptamos. Por iso sometemos a debate esta moción propondo a adopción de 2 puntos de acordo. Primeiro, que o Goberno municipal actualice a composición do Consello de Memoria Democrática e convoque un pleno ordinario a maior brevidade conforme determinan as normas do regulamento, e, en segundo lugar, que esta sesión do plenario do Consello, con independencia de outras cuestións a considerar pola súa presidencia, inclúa na orde dos traballos a necesaria avaliación e subseguinte adopción de acordos sobre a eliminación da simboloxía franquista presente na cidade en aplicación da vixente legislación estatal sobre memoria democrática e, así mesmo, a avaliación sobre o proceso de recuperación da Casa Cornide para o patrimonio público da Coruña e os próximos pasos a dar nesta dirección. Grazas. Moitas grazas, señora Queixas. Turno do Partido Popular. Señor Mora. Muchas gracias. Buenos días a todos. Año nuevo, vida nueva, se suele decir.
pero aquí nos encontramos una vez más con lo que podríamos denominar los plenos de la marmota. Mes tras mes, pleno tras pleno, nos hacen vivir la misma situación de manera reiterada y se presentan aquí siempre igual, sin asuntos de calado para la ciudad, y aún tienen el valor de autoevaluarse con un notable. Pero el examen llegará y los verdaderos examinadores les pondrán la nota que merecen. Señores nacionalistas, primer pleno del año, sus primeras mociones, las que marcan sus prioridades. No es la vivienda, no es el bienestar de los ciudadanos, no, es este. Ustedes no aprenden. La mitad de su grupo lleva aquí sentado unos cuantos años, con lo que deberían saber ya cómo se las gastan sus socios. Ahora han decidido darles un sustito con los presupuestos, algo que van maquillando, salvándole los muebles con otras aprobaciones. Ya se sabe, una de cal y varias de arena. Este grupo municipal del que formo parte ha presentado 42 mociones, sin contar las de hoy, de las que más de la mitad, 28, han contado con el voto favorable del Partido Socialista. ¿Y cuál ha sido el resultado? Prácticamente ninguno. Ustedes han presentado sus mociones, la mayoría aprobadas por sus socios. ¿Y cuál ha sido el resultado? Prácticamente ninguno. A la inversa, el Gobierno municipal socialista tiene por costumbre, como decía hace un momento, no traer asuntos de gestión. ¿Y cuál es el resultado? Barrios desatendidos, inseguridad creciente, menor inclusión y podría seguir. Traen hoy una moción que si no fuera por quienes están al frente de este ayuntamiento sería sorprendente. Solicitar que se convoque uno de los órganos con los que cuenta esta ciudad. Pero vamos a ver. Si existe una obligación legal de convocar un ente como el Consorcio de Turismo una vez cada 3 meses y no lo hacen, ¿por qué lo van a hacer con un órgano que no tiene esa naturaleza? No sé qué les hace pensar que esta vez será al revés. Tanto ustedes como nosotros sabemos cómo será la intervención ahora del señor Castro. A estas alturas ya nos vamos conociendo. Se la anticipo y les ahorro el turno. Les dirá que sí, que tienen razón, que están trabajando en este tema y que ya lo tenía previsto, que es una prioridad. Pero la realidad es otra, y ustedes lo saben. Y las prioridades son otras, y todos lo sabemos. El Partido Popular es una organización que siempre aboga por el cumplimiento de la ley, por el máximo respeto de las normas y por la materialización de los compromisos adoptados. En consecuencia, nunca nos opondremos a que se reúna cualquier órgano constituido en el seno de este ayuntamiento en arreglo a su norma. Una cuestión diferente es lo que posteriormente se trate en él. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Mora. Turno para o señor Castro polo Sí, Goberno. moi bo día. Sí, pues efectivamente, sí teñen razón, claro, o sea, y eso é innegable. E además teñen razón e se recoñece que teñen razón por parte do Partido Socialista porque o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego comparten esencialmente, creo que profundamente, a defensa dos principios e valores democráticos, que creo que forma parte esencial do contido, do enfoque, da orientación e, finalmente, da propia parte dispositiva desta moción, coa que sí que estamos de acordo, claro, non podía ser de outro xeito. Estamos de acordo porque existe o deber moral de avanzar na liña da reparación, da restauración, diría eu, democrática, aínda pendente nalgúns aspectos, e este é un deles, e facelo tamén desde unha perspectiva inclusiva, diría que plural, e que tamén, pois, efectivamente, como facía referencia a señora Queixas, eu manifestei nun acto público, nunha mesa redonda, para falar desta cuestión plural e, por tanto, de amplo consenso social. Efectivamente, o Consello de Memoria Democrática hai que convocalo, pero iso non quere decir que non se este facendo nada. Na propia moción do Bloque Nacionalista Galego faise referencia, e efectivamente é así, a que hai mes e medio este concelleiro participou nunha mesa redonda onde se puseron en riba da mesa as cuestións pendentes ou que era necesario asilizar. Se tivo unha postura absolutamente constructiva por parte de todas as partes, incluso no meu caso no que tiña que facer, pois fixen autocrítica e se plantexou, sí, efectivamente, unha cuestión que é adaptar efectivamente o propio Consello da Memoria Democrática
a algo que non existía cando se constituiu, que é a Lei de Memoria Democrática do 22. Efectivamente, fai referencia creo que forma parte un dos seus eixos fundamentais, a necesaria pedagogía, porque teñen pasado moitos anos, non? E creo que é necesario facer unha pedagogía coas novas xeracións que poñan e que aporten luz á restauración, á reparación democrática, que, reitero, ten que ser inclusiva e plural. Hai que loitar contra o esquecemento, é así, é un deber moral, e hai que facelo, pois, sen dúbida ninguna, ben de forma eficaz e garantindo que as cousas finalmente poden ter o trazo que teñen que ter e a resolución que teñen que ter. Nesa mesa redonda falouse da necesaria actualización do informe do Instituto Cornide. Non o dixen eu só, tamén estaba presente a directora do Instituto, e é certo que hai que facer unha actualización, tendo en conta, como decía antes, que agora existe unha lei de memoria democrática que cambiou aspectos esenciais e que temos que facelo. Iso non quere dicir que non se vaya a seguir traballando en todos os aspectos relacionados coa restauración da memoria democrática. En canto a Casa Cornides está a traballar de forma decidida nese expediente de revisión de oficio, que eu non o denominaría, digamos, como unha vía lenta, máis ben falaría dunha vía segura, porque se tan importante facer as cousas rápido, creo que facelas ben e que teñan un bo resultado. Creo que sería moi frustrante para todos que o resultado final no ámbito judicial, porque non nos enganemos, o da Casa Cornide acabará no ámbito judicial, todos temos claro que non se vai a resolver na vía administrativa de forma amistosa, non, cos interesados, por chamarlle de algún xeito, e que eso exixe que, desde o ámbito administrativo, fagamos ben as cousas para non ter, precisamente, un resultado non desexado por ninguén. O da Casa Cornide, un expediente con dificultade xurídica, e por eso hai que facelo ben, non? Hai que facelo ben. Todo o rápido que poidamos, pero ben. Si se vai a convocar o Consello de Memoria Democrática nas vindeiras semanas, e ali falaremos da necesidade de actualizar determinadas cuestións, de avanzar no que xa se pode avanzar claramente, e, como decía ao principio, o compromiso deste goberno está fora de toda dúbida cando sustenta un partido que foi o impulsor da Lei de Memoria Histórica e da Lei de Memoria Democrática na actualidade, e que ten un compromiso centenario, máis que centenario, cos valores e principios democráticos e de igualdade. Moitas grazas. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Abstencións? Grazas. Queda aprobada. Terceira moción e última do BNG sobre mobilidade, a que consta unha emenda de adición do Grupo Municipal do Partido Popular. Ten a palabra a señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, anuncio que aceptamos a emenda de engadido do Partido Popular. Ben, a estación intermodal da Coruña non estará operativa até xuño de 2026. Mentres tanto, as obras na estación do tren de San Cristobo están a implicar o traslado dos servizos ferroviarios a unha estación provisional que comezou a traballar recentemente. En todo o tempo que levou a licitación das obras da intermodal e coñecendo as implicacións que esta ia ter, o Goberno de Inés Rei non pensou en como acomodar o servizo de transporte público colectivo de viaxeiros a esta nova estación provisional. Dunha banda, as paradas que dan servizo á estación provisional non son aptas para absorber, para dar servizo a unha infraestrutura con tanta demanda. E, de outra banda, tampouco hai frecuencias, nin horarios, nin liñas abondo que dean servizo a un modo de transporte cada vez máis empregados. E isto, evidentemente, non é unha novidade que nos traia a estación provisional, pero queremos aproveitar para poñelo en riba da mesa. En concreto, a parada do bus da Avenida do Ferrocarril, número 14, á altura da estación provisional, non está preparada para absorber a demanda de usuarios que agora ten.
Tampouco está a parada do bus da Avenida do Ferrocarril número 33, que ten actualmente unha marquesiña moi pequena. Tampouco se pensou nas implicacións que tería para os peóns, xa que as obras o traslado dos servizos ferroviarios están a reducir os espazos para o tránsito das persoas a pé e moita xente acaba percorrendo os espazos destinados aos vehículos ou incluso os espazos das obras, coa perigosidade que isto supón. Isto está a acontecer desde o 14 de decembro, data en que se puxo en marcha a estación provisional, como dicíamos ao comezo. Mas é evidente que agora, co comezo do curso escolar en 2025, isto vai ter unha maior incidencia porque esa zona vai ter un maior número de persoas que van a acudir a esta rúa, en concreto a Avenida do Ferrocarril, porque na súa contorna efectivamente está o CEIP Venceslao Fernández Flórez e tamén o IES Puga Ramón. É por isto que desde o BNG o que lle pedimos ao goberno local é que mellore a parada da Avenida do Ferrocarril número 14, que instale un poste actualizado, porque o poste que hai ali, desde logo, non é deste século, unha marquesiña suficientemente grande como para dar servizo á estación provisional que absorbe tantas usuarias, ampliar a marquesiña da Avenida do Ferrocarril número 33, exixirlle á compañía de tranvías a adaptación dos horarios e das frecuencias dos autobuses que paran na contorna, non só nesta marquesiña da estación do ferrocarril, de xeito que haxa unha mellor coordinación cos horarios dos trens e, por último, establecer itinerarios peonís seguros e accesíveis ben separados das obras e do tráfico para as persoas que acoden á estación do tren. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Turno para o Partido Popular, señor Amado. Buenos días a todos, feliz año y agradecer el voto favorable a nuestra enmienda de adición del Bloque Nacionalista Galego. Reducir los problemas de movilidad del barrio formado por la avenida de Ferrocarril Lonzas a la exposición de motivos hecha por la concejala del Bloque Nacionalista Galego é un parche. Y no porque no tengan razón estos hechos puntuales que denuncian, sino porque, a nuestro entender, no profundizan el problema existente. Hace ya más de un año nos reunimos mi compañero Antonio Deus y yo con la Asociación de Vecinos de la avenida del Ferrocarril Lonzas-San Cristóbal das Viñas, donde nos trasladaron todos los problemas e inquietudes que ellos ya estaban sufriendo en aquel momento con las obras y con la implantación de la futura intermodal. Sabemos que esta semana se va a reunir con la concejala responsable de movilidad. Bienvenido sea. Pero también sabemos que la señora Rey, la alcaldesa de los barrios, no ha tenido tiempo para reunirse con una asociación legalmente constituida. Esta moción y las traídas en plenos anteriores sobre los problemas del gran barrio formado por Os Mayos a Estación y el Polígono de la Grela son la demostración de la falta de una política global en materia de movilidad en nuestra ciudad. Dicho de otro modo, de la falta de una actualización del Plan de Movilidad Urbano Sostenible que hemos denunciado reiteradamente. No se puede instalar una infraestructura como es la estación intermodal sin haber hecho un planteamiento global de la movilidad en los barrios afectados. Y ustedes no lo han hecho. Gran parte de este problema viene, señoras y señores del Partido Socialista, de su apoyo al Gobierno de la Marea. Solo hay que leer las actas de los plenos de esos 4 años negros para nuestra ciudad para comprobar cómo ustedes jugaban a decirles una cosa a los vecinos mientras votaban aquí en los plenos otra cosa. Durante estos 19 meses que llevamos del periodo actual, les hemos solicitado, y se han aprobado incluso con su voto favorable, mociones instando a la convocatoria de la Comisión de Movilidad. ¿Dónde están esas comisiones? ¿Cuándo han convocado a las fuerzas políticas y a las asociaciones de vecinos afectadas a reuniones que se pudiese debatir toda la problemática que aquí se enuncia? ¿Dónde está la participación y la transparencia de la que hacía bandera la señora Rey? Sabemos que ahora todos son prisas, porque la nueva estación intermodal de A Coruña será una realidad en junio del 2026, gracias a esa inversión que ustedes siempre niegan de la Xunta de Galicia en nuestra ciudad. Pero mucho nos tememos que los accesos conveniados no estén terminados y el caos circulatorio está servido. Solo hay un responsable claro de este retraso, la señora Rey. Les recuerdo sus palabras del 18 de marzo del 2022. El Gobierno local ha hecho sus deberes. Hemos sacado adelante esto. Vaya forma de sacarlo adelante tienen, sin diálogo, sin exposición pública, causando disgustos a los ciudadanos y, sobre todo, sin un documento global de movilidad imprescindible para el buen funcionamiento de esta infraestructura pública. Dicho esto,
Pasamos a enunciar los principales problemas que nos trasladan los miembros de la Asociación de Vecinos y que creemos que deben de formar parte de esta moción en lo relativo a movilidad. Aparcamiento. Básicamente es imposible aparcar en ese barrio. Un barrio al que tiene que acceder mucha población para realizar diversas gestiones administrativas y tiene un enorme déficit de aparcamiento. Aceras. Hay muchos tramos en el barrio sin aceras y los arcenes están ocupados por coches que buscan dónde aparcar y que se han consentido desde el ayuntamiento. Desde la Asociación de Vecinos tienen propuestas de solución y esperamos que en esa próxima reunión con la concejala sean tenidos en cuenta. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Amado. Turno para a señora Díaz, polo Goberno. Grazas, señora alcaldesa. Feliz ano e bo día a todas as persoas presentes e aquelas que nos siguen a través do streaming. E quería enviar un amoroso saúdo a Marta, a miña muller, porque hoxe fai exactamente 4 anos que casamos neste salón de plenos, así que permítanme enviar ese saúdo. Ben, pois, con respecto á moción, o primeiro indicar que imos votar a favor. Somos conscientes da situación e por iso fai 2 semanas que nos reunimos co persoal técnico de Adif para buscar opcións e alternativas a esta problemática que se está a dar. Con respecto ás marquesiñas que comenta a señora Beira, a parada de Ferrocarril 4, esta é a parada da liña 5, pero non é unha parada de subida, digamos, cara a estación, non é unha parada de espera, sino que é unha parada de baixada. Entón, non temos claro que sexa necesario a priori unha marquesiña ali, pero volveremos a estudar a afluencia de persoas. A parada, sin embargo, a parada do Ferrocarril 33, esta é a parada da liña 12A, e efectivamente sí que é unha parada de espera, e o problema aí de ampliar a marquesiña é que a marquesiña está acotada por un lateral, por unha zona verde de uso privado, e por outro lado está acotada precisamente polo acceso a esa zona privada. Así que o que teremos que facer é estudar se se pode adiantar uns metros esa marquesiña para facela doble. Con respecto á adaptación dos horarios e frecuencias, por peticións de usuarios, a compañía de tranvías xa fixo esa adaptación, igual non teñen constancia, pero, por exemplo, a liña 12A, en vez de sair ás 7 da mañá dos Rosales, sae ás 6:30 da mañá, o que implica unha viaxe máis o día. Deste xeito, as persoas dende os Rosales poden chegar ao tren das 7 da mañá. E a liña 14 adiantouse polo mesmo motivo 5 minutos para que as persoas usuarias podan coller o tren das 7 da mañá a Santiago. E precisamente por este motivo e por estas adaptacións recibimos agradecementos de persoas usuarias de Rosales e de Cidade Escolar. A priori non constan máis peticións, pero se así fora, poderíase falar de novo coa compañía de tranvías para facer as adaptacións dos horarios. Por último, con respecto á solución do itinerario separado das obras e do tráfico, en realidade este itinerario xa existe e é pegado ás vivendas. A beirarrúa é perfectamente accesible, ten un bo pavimento, 2 metros de ancho, e por iso o que faremos é exixirlle a Adif unha sinalización que reforcen esa sinalización con cartelería de maior tamaño, facilmente lexible, con pictogramas, así como frechas no chan, con sinalización termofusible, que é moito máis visible e duradeira, pero que é de fácil eliminación no momento que non sexa preciso. Con respecto a aquelas persoas que circulan pola calzada pegada ás New Jersey, que están colocadas pola obra, tamén exixiremos aí unha mellor sinalización para que as persoas crucen antes de seguir recto. No caso de que estas medidas de reforzo de sinalización non foran suficientes, que deberían, estudaremos a opción de ampliar a beirarrúa, pero isto supón que habería que eliminar a metade das prazas de aparcamento, que ali, como di o señor Amado, xa é dificultoso aparcar. Entón, se tiveramos que chegar a esa situación, pois primeiro teríamos que comentalo cos veciños e veciñas. De feito, xa o comentaremos na reunión que teremos mañá coa veciñanza do barrio. Que, por certo, hai que indicar que a señora Paz, a miña compañeira, xa se reuniu co veciños e veciñas da zona en diversas ocasións. Así que, señora Beira, señor Amado, nós pensamos en veciños e veciñas, en persoas viaxeiras, en viandantes, en transporte público e privado. Analizamos as demandas individuais e colectivas e non deixamos de traballar arreo para mellorar a accesibilidade e a seguridade vial e, en definitiva, para mellorar a vida da xente. Votamos a favor da moción, como dixen, moitas grazas. Moitas grazas, señora Díaz. Incorporada a emenda presentada polo Partido Popular, votamos xa
En conxunto, votos a favor. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Rematan aquí o turno de mocións do BNG. Comezamos polas presentadas polo Partido Popular. A primeira de elas para reverter as obrigas de rexistro documental e información das persoas físicas ou xurídicas que exerzan hospedaxe ou aluguen vehículos a motor. Señor Mora. Muchas gracias. Perdón, buenos días de nuevo. Les voy a contar una cuestión interesante. En la asignatura de Historias de las Ideas y Pensamiento Político que cursé en la universidad, estudiamos el panóptico. Perdón. Un tipo de arquitectura ligado a un modo concreto de organización que se concretó en el diseño de un modelo particular de cárcel en el que el efecto más importante es inducir en el detenido un estado consciente y permanente de visibilidad que garantiza el funcionamiento automático del poder, sin que ese poder se esté ejerciendo de manera efectiva en cada momento, puesto que el prisionero no puede saber cuándo se le vigila y cuándo no. El panóptico, además, permite perfeccionar el ejercicio del poder, ya que facilita reducir el número de los que lo ejercen y multiplicar el de aquellos sobre el que se ejerce. Pues bien, el gobierno de Sánchez ha aprobado un gran hermano turístico, porque no sabe estar sin controlarlo todo. Ha ideado una especie de cárcel panóptica de la que hablaba Foucault, los clientes vigilados sin saber que los vigilan. Este afán le lleva a vulnerar los derechos fundamentales a la intimidad y a la privacidad de los turistas y residentes, y a un impacto muy negativo en una industria tan importante para nosotros como es el turismo. El Gobierno socialista no solo ignora al Congreso y al Senado, que se posicionan en contra de este asunto, sino que sobre todo ignora al sector. El Real Decreto que ha entrado en vigor el pasado 2 de diciembre supone inseguridad jurídica e imposibilidad de incumplimiento por la complejidad operativa que obliga a recopilar los datos. Supone una desventaja competitiva respecto al mercado europeo y supone una carga administrativa desproporcionada. Miren, hasta más de 40 datos se piden a las unidades alojativas, triplica los datos que hoy se piden. Y en el caso de las entidades que alquilan vehículos de motor, hasta más de 80 datos. Pero también supone la vulneración de la normativa europea, con la recolección y almacenamiento masivo de datos, que no es proporcional ni respeta el principio de mínima intervención. El Gobierno, como Sánchez a los electores, ha engañado a los colectivos afectados. Se comprometió en octubre a llegar a un consenso y un acuerdo, y lejos de reunirse con el sector, el Real Decreto sigue adelante y ya ha entrado en vigor hace poco más de un mes. En consecuencia, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta esta moción en la que se acuerde instar al Gobierno de España a la adopción de las siguientes medidas. Derogar el Real Decreto en el que se establecen las obligaciones de registro documental e información de las personas físicas o jurídicas que ejercen actividades de hospedaje y alquiler de vehículos a motor, procediendo urgentemente a establecer un canal de interlocución fluido y constructivo con nuestros operadores hoteleros, de agencias de viajes y de alquiler de vehículos afectados. Tras alcanzar una solución consensuada y satisfactoria con los operadores afectados, dictar las normas precisas de desarrollo sobre las obligaciones de registro documental e información de las personas físicas o jurídicas que ejercen actividades de hospedaje y alquiler de vehículos a motor, y descartar absolutamente en lo sucesivo cualquier medida o acción gubernamental lesiva, generadora de duplicidades o de carácter ineficiente, o también de inviable aplicación, como en el presente caso. Y, en segundo lugar, dar traslado de estos acuerdos a la Presidencia del Gobierno, a los ministerios implicados, a los portavoces parlamentarios del Parlamento de Galicia, así como a la Presidencia de la Federación Española de Municipios y Provincias. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Mora. Turno para o BNG, señor Jorquera. Bo día. Parabéns a Marta e a Noemí. E señoras e señores concelleiros, desexolles a todos feliz ano e agardo que ven o apalpador, ven os Reis Magos, trouxeranlles moitos agasallos. E para celebrar o ano novo, o PP agasallonos cunha moción xénova. Unha desas mocións que se presentan tanto na Coruña como en Buitrago de Lozoya, que nada ten a ver coas competencias municipais e nas que o PP traslada aos concellos as súas controversias co Goberno central. Unha moción que, ademais, na súa exposición de motivos, esténdese nunha exaltación da importancia do sector turístico que nada ten a ver coa realidade do noso país, nin do modelo turístico desexável para Galiza. Isto é,
un turismo sustentável, incompatible coa conversión dos centros históricos das cidades en decorados ou parques temáticos mentre se expulsa a poboación residente, incompatible, por tanto, coa proliferación de vivendas de uso turístico da que a Xunta de Galiza é a principal responsável, un turismo sustentável incompatible tamén con proxectos que ameazan o noso medio ambiente, a nosa paisaxe e o noso patrimonio, como a megacelulosa que co patrocinio da Xunta pretende instalarse na contorna do Camiño de Santiago. Mais feitas estas consideracións, coincidimos en que a norma que se propón derrogar incrementará de forma moi notável as exigencias ás empresas e persoas que exercen actividades de hospedaxe e aluguer de vehículos, co conseguinte incremento da burocracia e a ralentización do proceso de rexistro e o prexuízo que isto causa aos operadores do sector. Pero o PP obvia o fundamental, o que para o BNG é o principal problema. Esta normativa afecta e limita dereitos básicos das persoas, como o dereito á intimidade persoal e familiar, a liberdade de movimentos e a presunción de inocencia. Porque o que fai o Real Decreto é desenvolver o que establece en materia de obrigas de rexistro documental o artigo 25 da Lei de Protección da Seguridade Cidadán. Isto é, a lei mordaza que con tanto entusiasmo defende o Partido Popular. O que establece o Real Decreto é a aplicación do control e seguimento diario do conxunto da poboación en aras da prevención de futuros delitos, en coherencia co establecido no artigo 25 da Lei Mordaza sobre a obriga de comunicar preventivamente ao Ministerio de Interior e por extensión ás forzas e corpos de seguridade do Estado os datos completos das persoas que se hospedan. Regulación que choca directamente co principio de minimización e de proporcionalidade que rexe a recompilación e tratamento de datos persoais. Para o BNG, os dereitos fundamentais das persoas non poden ser limitados agás baixo supervisión judicial e sospeitas fundadas da comisión de delitos. Esa é a razón fundamental pola que estamos a favor do que propoña na moción, do mesmo xeito que estamos a favor da derrogación dunha vez por todas da lei Mordaza. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Non sei se o sabe, pero o patrón de Buitrago de Lozoya é San Roque, igual que en Betanzos. Apunte, señora Beira. Turno para o portavoz do Goberno, señor Laje. Bo día de novo a todos e a todas. Prometo non continuar no camiño do Santoral, aberto xa pola alcaldesa. Si é certo que, despois da referencia do señor Jorquera, felicitar tamén a miña compañeira Noé e a súa muller Marta por este feliz aniversario e felicitar o Partido Popular, sen dúbida ninguna. Porque, bueno, xa sei que non se acostumbra a estas cousas, quer dizer, que a ver, que isto parece que a oposición ten que levarse mal co goberno ou teñen que discutir, e hoxe teño que felicitar o PP. Primeiro, porque, señor Mora, a verdade é que máis alá da súa posición respetable sobre este asunto, creo que hai algo moi destacable, que ver nun documento co membrete do Partido Popular decir que España é unha superpotencia turística mundial, pois creo que está moi ben. Solo lles faltou poñer a pesar del gobierno. Supoño que si España é unha superpotencia e vai tan ben en materia de turismo, algo terá que ver o goberno de España. O que pasa é que, claro, copian, pegan e sale como chourizos e andando. Bueno, o primeiro, destacar o grau de coincidencia con respecto aos datos que poñen de manifesto que España ten unha gran potencia turística. O segundo, que non me parece menor, é que se preocupen de asuntos que teñen que ver coas liberdades públicas. E o terceiro, e máis destacado, que sigan traendo este tipo de iniciativas ao Pleno. Eu
creo que é un clamor nas rúas da Coruña un asunto desta natureza. A verdade é que estamos seriamente preocupados, non sabemos como non trouxeron antes unha iniciativa deste tipo, tendo en conta, ademais, que estamos a falar dunha normativa que se aprobou en outubro do ano 21, e a verdade é que levamos 4 anos que non para de haber manifestacións pola calle nos barrios. A verdade é que é unha preocupación absoluta. Polo tanto, felicitalos. Eu creo que deben de seguir por este camiño. Si unha das iniciativas que trae o Partido Popular a este pleno municipal ten que ver co debate en torno ao rexistro documental das actividades de hospedaje, alquiler de vehículos a motor, etc., bueno, pois, como non nos vamos a felicitar? Podemos estar de acordo ou en desacordo. É unha moción tipo, xa foi discutida, xa discutiron os partidos no Congreso dos Diputados, non esperarán que o Partido Socialista teña unha posición diferente sobre unha decisión de fai 4 anos, o cal tamén explica un pouquiño como están vostedes noutros ámbitos, porque unha decisión do ano 21 mato, señora alcaldesa, no ano 24. O Ministerio entende que é un instrumento policial de prevención e loita contra o terrorismo e o crimen organizado. Se pode estar máis ou menos de acordo con normativas deste tipo e cada un pode ter a súa opinión personal. Eu tamén teño a miña. En calquera caso, o Partido Socialista xa se posicionou sobre este asunto e se posicionou con claridade ao redor da normativa no ano 21 e tamén no ano 24. Por lo tanto, non vamos a estar a favor, votaremos en contra, pero en calquera caso, sí queremos reiterarlle a felicitación por ser capaces de detectar perfectamente esos problemas que os veciños e veciñas trasladan aos membros da corporación. Vemos que, ademais, sendo unha das mocións que traen, poñen de manifesto o conectados que están vostedes cos problemas que teñen os cidadáns. Darlle as gracias, animalos a que sigan nesa mesma dirección, non sei se van a poñer de acordo co señor Jorquera na lei Mordaza ou non, pero en calquera caso, se se poñen de acordo, seguro que podemos facer unha transaccional para mellorar tamén a norma. A ver se imos arreglando de aquí, porque o que é competencia das Cortes Xerais creo que é cousa de outro ámbito. E non vou a decir que arreglan moito ou arreglan pouco en Madrid, para ver se aquí vamos arreglando o noso, porque xa se queremos arreglar o que toca a outro ámbito competencial xa sería a leche. Reitero o que xa teño dito noutras ocasións. Hai moitos aspirantes ao hemiciclo da carrera de San Jerónimo. Bueno, non sei se empezou a operación Go Talent, pero en calquera caso, felicitalo, señor Mora, porque creo que cumpliu ben co cometido. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda aprobada. Pasamos á segunda das mocións presentadas polo Partido Popular relativa ao barrio de San Vicente del Viña. Sí. Señora Catalán. Sí, puede salir. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y feliz año también. Comenzamos el año con una moción de barrio. Sí, de barrio. Señora Rey, ese tipo de espacio urbano que a usted y a su gobierno tanto se les resiste. Y es que ni asignando concejales de barrio conocen las realidades de su ciudad, a no ser cuando van en comitiva o en una cabalgata. Eso sí que es preocupante, señor Laje. Por eso, hoy presentamos algunas propuestas para uno de los barrios más olvidados de A Coruña, San Vicente y o Castro del Viña, un núcleo extenso, de orografía diversa y multitud de elementos sociales y culturales de gran riqueza histórica, como son el Castro o la iglesia parroquial con su cruceiro. Conjuntamente, hay multitud de fuentes con agua extendidas por el barrio, siendo la más conocida situada
junto al lavadero de la Plaza Emilio Jaspedeza, cuya rehabilitación lleva esperando desde el año 2021 a ser rematada sin haberse formalizado aún la entrega y que cuenta con numerosas quejas por la imposibilidad de su utilización por parte de los vecinos. Aquí ven la foto de cómo estaba antes y de cómo se encuentra en este momento. Sin embargo, pese a ser un barrio residencial, destacan en él problemas habituales de accesibilidad, movilidad y conservación. Quizás por esta circunstancia, sus más de 200 vecinos, a través de su asociación Los Resumeiros, sienten que desde hace muchos años continúan en un estado de abandono institucional que ha dado lugar a la falta de limpieza, asfaltado, mantenimiento de calzadas y aceras, mobiliario urbano, de parques, así como de servicios públicos como alcantarillado, alumbrado o transporte público, así como la gestión del estacionamiento y la señalización del tráfico, que son bastante deficientes. Asimismo, el centro cívico del barrio es sumamente reducido, haciéndose muy complicado realizar actividades, por ejemplo, de tipo físico-deportivo orientadas a personas mayores. Y finalmente, también existen rutas de senderismo sin potenciar, como el Camino de Saramelos, casi olvidadas por la falta de mantenimiento. Por todo lo anterior, junto con los aspectos señalados por el BNG, cuya enmienda aceptamos, proponemos entregar de manera formal y definitiva la obra de rehabilitación del lavadero con el fin de que puedan rematarse el resto de fases de reurbanización, entre ellas la de la colocación de una marquesina en la parada de bus de ese enclave o la reparación y rehabilitación de la fuente antigua de San Vicente del Viña. Reasfaltar y llevar a cabo un plan de mantenimiento tanto de las aceras como de las zonas verdes de todo el barrio. Señalizar de forma adecuada el entorno y buscar opciones posibles para gestionar el estacionamiento que eviten los problemas de tráfico actuales, buscar vías para una ampliación del centro cívico, buscarle una ubicación que permita una mayor participación vecinal, mejorar la accesibilidad para personas con movilidad reducida, así como el acceso de vehículos de emergencias y, en ese sentido, establecer una planificación y diseño, como pedía el Bloque Nacionalista Galego, de un modelo de movilidad segura y sostenible con aceras más amplias en todo el barrio, empezando por la Rúa Antonio Insua Rivas. Optimizar los servicios públicos de alcantarillado y alumbrado público y, por último, modificar o ampliar las líneas y frecuencias del bus urbano que permitan a los vecinos que no tengan otras alternativas de transporte desplazarse a otras zonas de la ciudad. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Catalán. Turno para o BNG, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, eu, a verdade é que logo de escoitar a señora Díaz, que falaba que hoxe cumpría 4 anos do seu casamento, teño que dicir que onte, aquí mesmo tamén, hai 3 anos que casei eu. É unha casualidade, pero bueno. Moitas grazas, non pasa nada. Ben, o barrio del Viña presenta dúas características que fan que as súas reivindicacións tarden moito máis tempo en ser escoitadas. Por unha banda é un barrio pequeno e por outra é un barrio das aforas da cidade, é o mesmo que acontece con Mesoiro, co núcleo do Bosque, con Feás, coa Silva, coa Fontaíña ou con Vío, entre tantos outros. Trátase dun problema que se repite con independencia de quen goberne. Cando o facía o PP, moitos asistimos e apoiamos a familia que foi desafiuzada e que veu derrubar a súa casa ante a indignación da veciñanza del Viña. Varo queda, varo non se vai, repetíamos daquela, nun dos episodios máis tristes da historia recente da Coruña. E que só se solucionou este problema cando as forzas progresistas desta cidade lle exixiron ao goberno actual a desafectación dos predios del Viña. Nós quixemos engadir un outro problema urxente no barrio, no texto da moción. Así, na nosa emenda de engádega, pedimos que se asfalte a Rúa Antonio Insua Rivas, cuxo tránsito a pé chega a ser perigoso en certos treitos. Aínda con todo, quedarían problemas por abranguer. Algúns son comuns a todos os barrios, por decirlo así, das aforas, como o aumento da frecuencia da roza ou a reparación de fochancas. E outros son propios del Viña, e nós xa os temos denunciado en mocións no anterior mandato, como o estado da fonte, do cruceiro e do lavadoiro, como a necesidade de aumentar a limpeza das follas caídas no espazo deportivo e no parque, ou, en fin, a extensión da rede separativa de augas pluviais e fecais, que, como digo, o BNG xa ten denunciado en anteriores ocasións. Eu tan só remato lembrando unha das denuncias en que máis teima a veciñanza del Viña e que se recolle nesta moción e que é un problema que afecta tamén a outros barrios alonxados do centro, e é que se pide a mellora do mapa de liñas que a estas alturas xa debía estar solucionado con un novo contrato de concesión de transporte público que, lamentablemente, ou do cal, lamentablemente, ainda non sabemos nada.
En fin, votamos a favor e agradecemos a disposición do Partido Popular, particularmente a señora Catalán, para aceptar a nosa emenda de engádega. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Soto. Alguén máis de aniversario de boda? Non? Ben, pois parabéns. Si o mandato pasado foi o dos nacementos, que tivemos ata 7, incluindo o neto do señor Deus, este parece que é o dos aniversarios, así que moitas felicidades e moito amor. Señor Borrego, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bos días a todas e a todos. Feliz ano, parabéns. Vou nomear tamén tantos noivos como propósito do ano, que non podemos máis que apoiar esta moción. O que pasa é que esta moción, sentindo moito tamén, sendo primeiros de ano, chega un pouquiño tarde, señora Catalán. A nosa alcaldesa xa estivo reunida coa Asociación de Veciños o ano pasado e este mesmo concelleiro tamén o fixo en canto recibiu a delegación de encargarse dese sector, dese barrio, no mes de xullo, precisamente para coñecer, avaliar e actualizar as necesidades propias dos veciños, porque iso é a importancia que lle dá a nosa alcaldesa á cidade, nesa segunda modernización, contando efectivamente tamén cos núcleos que a rodean, en este caso con núcleos que teñen moita incidencia na súa configuración prácticamente rural. El Viña non é unha excepción. Desde logo todo é mellorable, pero en estes 5 anos levamos xa bastantes melloras de demandas históricas neses entornos que outros, entre eles vostedes, menospreciaron e descoidaron no seu tempo. Por darlle detalles do que lles digo con respecto ao retraso da moción e que vai totalmente fora de contexto e de tempo, dicirlles que, por exemplo, o tema da Plaza Emilio Jaspedeza, onde se atopa o lavadero, a fonte, a antigua parada de autobús, según consta no propio expediente da obra, que tamén se deberían coñecer por esa fruición que teñen na solicitude de expedientes que está moi ben dentro da súa labor de oposición ao goberno, pero precisamente no expediente desta mesma indica que a certificación emitida do fin de obra coa execución do 100% do orzamento da mesma é do ano 23. Unha obra que tivo dificultades porque, aparte de cambios de proxecto que foron solicitados polos veciños, tamén existían afeccións por compañías suministradoras de luz e de telefonía que contaban con postes con inxentes cableados aéreos que tantos veciños como o Concello querían retirar desde o minuto 1. Era unha reivindicación clarísima. O proxecto inicial lévase a cabo pola directiva, lévase da man da directiva da Asociación de Veciños Rexumeiros, pero cando se van a iniciar as obras, a directiva xa era outra nova e tamén propoñían unha serie de novos cambios diferentes. A emisión do certificado de fin de obra quedaron supeditados precisamente pola retirada deses postes, nun deles dunha compañía telefónica, posto que non se pode informar a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural sobre a finalización dunha obra que non incluíse a retirada dese poste que estaba xustamente situado ao lado dun cruceiro. O poste, ao final, certificouse que foi retirado o día 28 de outubro do ano pasado. Se queremos falar do aparcamento da zona, da súa dificultade e das posibilidades tamén que se están resolvendo, tamén co apoio da propia UDC, podemos falar. Se queremos falar sobre a mellora da iluminación e queremos contarlles que pasou co cambio das luminarias da cidade e a súa sustitución por tecnoloxía LED e por un sistema, sobre todo, de telexestión que tamén afecta a este barrio, pois tamén poderíamos detallalo. Con respecto á emenda do bloque, que nós tamén, evidentemente, estamos de acordo, fora do contexto xeral do que na emenda se indica, o aspecto clave sobre a rúa que determina na que deberían instalarse aceras por parte do Concello, hai que dicir que precisamente é unha rúa, unha carretera, que precisamente non é do Concello, forma parte da Deputación. O Concello, no momento en que reciba esa zona como a ten que recibir, evidentemente fará o que teña que facer con ela, pero neste caso o que nos toca non é facer as aceras, sino reivindicar que se nos devolva, que se nos traspase ao Concello nas condicións correspondentes. Eu sei que lle gustan moito as fotos, señora Catalán. Mire, esta é a foto que tiñamos do poste de madeira, esta é a foto desta mañá. O sea, o aspecto é bastante diferente. Por iso digo que vexe un pouco fora de contexto de tempo a moción. En calquera caso, como indicaba ao principio, todo o correspondente á mellora dos barrios
de toda a Coruña e sobre todo aqueles que foron máis abandonados e que están precisamente bordeando a nosa cidade con necesidades moi específicas por tratarse de entornos tamén rurais e moi histórica e culturalmente importantes, estaremos a favor e por iso vamos a votar a favor da moción coa emenda xa incluída. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Borrego. Votos a favor da moción. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción das presentadas polo Partido Popular sobre a aprobación dun modificativo urxente. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, la verdad que si hay algo cambiante en la vida es la política, ¿no? Porque ya no es que cambie día a día, a veces cambia minuto a minuto. Y a veces asistimos un poco a la política del sobresalto, como el Gobierno de Madrid, ¿no? Que va cada día, nos despierta con una noticia distinta. Pero bueno, esta política del sobresalto también se está dando en la ciudad de La Coruña. Están ustedes imitando un poco al Gobierno de Madrid. Y voy a decirles el porqué. Nosotros cuando presentamos esta moción, el Partido Popular, en fecha, el 2 de enero, presentamos porque no había presupuestos. Y al no haber presupuestos pedíamos un modificativo para los convenios nominativos y para las inversiones, porque decaían. ¿Y por qué no había presupuesto? Pues no había presupuesto porque ustedes, en su socio de investidura, harto ya de sus incumplimientos, de sus compromisos, anunció públicamente que no les iba a apoyar en los presupuestos. Y aunque nosotros, el Partido Popular, y yo personalmente me ofrecí a mantener una línea de diálogo para ver la posibilidad de un presupuesto, puedo decir públicamente que a mí no se me ha llamado para nada, ni al Partido Popular, para poder negociar unos presupuestos para esta ciudad. Por eso nosotros presentamos esta propuesta ahora, esta moción, pidiendo un modificativo para los convenios, porque las entidades necesitan saber con qué dinero pueden contar por parte del Ayuntamiento, sobre todo porque es necesaria para su labor, y también para las inversiones, porque decaen casi 85 millones de gasto público y casi 62,5 millones en inversiones en los barrios. Pero esto aquí, que ayer, cuando fue anunciado públicamente por parte de la alcaldesa que iba a presentar unos presupuestos en este mes, a finales del mes de enero. Unos presupuestos no negociados, unos presupuestos unilaterales y que van acompañados de una estrategia. Y la verdad que, como siempre, juegan ustedes un poco con las cartas marcadas. Me decía antes el señor Laje que si yo era un adivino. Hombre, yo no soy un adivino, señor Laje, pero les veo venir. Y usted sabe como yo, que estos presupuestos que presenta la alcaldesa, estos presupuestos van unidos seguramente a una moción de confianza. Si esa moción de confianza no se aprueba, tiene que haber una moción de censura. Claro, si hay una moción de censura, ya les digo yo que no, porque el bloque prefiere que esto sea, aunque sea esto la Roma quemada de Nerón, nunca va a apoyar, y lo ha dicho públicamente, nunca va a apoyar que gobierne el Partido Popular, que, por cierto, a veces les recuerdo que fue la lista más votada. Entonces, nosotros también representamos a muchos ciudadanos y que se nos debe tener en cuenta. Yo sé que ustedes han levantado un muro en Madrid con el Partido Popular, lo están montando también un muro aquí, con esa falta de diálogo, ya digo, esa llamada, al menos sentémonos a hablar de los presupuestos, y es más, creo que ese muro ya ha alcanzado 1 metro más, porque me parece a mí que esto va a acabar a los del PP ni agua, me da la sensación. Pero dicho esto, ya le digo, todo esto corresponde a una estrategia. Juegan ustedes con las cartas marcadas. Estos no van a ser los presupuestos de la ciudad. Estos van a ser los presupuestos de una alcaldesa que tiene ya agotado su proyecto político y los hace para sobrevivir. Pero ya digo, los perjudicados son los ciudadanos. Dicho todo esto, la moción mantiene cierta vigencia. ¿Por qué? Bueno, pues si vamos a este proceso de moción de confianza, plazos, etcétera, alegaciones, pues pueden pasar 4 o 5 meses. Podemos tener a lo mejor el presupuesto a finales de abril, principios de mayo. No lo sé, claramente, exactamente la fecha. Pero las inversiones no se pueden parar más, porque han dejado ustedes ya de invertir casi más de 225 millones de euros en estos últimos años. El año pasado, en el 2024, dejaron sin invertir en los barrios más de 95 millones de euros. Y la ciudadanía está harta. La ciudadanía sí que está quemada
quemada por sus incumplimientos, por sus falsas promesas, por su falta de diálogo, por su falta de preocupación por los problemas reales que tienen los ciudadanos de La Coruña, que son muchos. Y digo que tiene cierta vigencia porque no pueden esperar tanto las entidades sociales, culturales, deportivas, a saber o a conocer con qué pueden contar del ayuntamiento para realizar su labor. Y aparte este retraso les va a suponer también es un retraso en el futuro para cobrar esas ayudas y, por supuesto, que las inversiones en la ciudad no pueden paralizarse más. Por eso, ya digo, nosotros presentamos esta moción, que mientras al menos no haya presupuestos, al menos que haya un modificativo para las entidades que no pueden esperar más y, por supuesto, para las inversiones en la ciudad. Gracias por su atención. Grazas, señor Lorenzo. Turno do Bénega, señor Jorquera. Moitas grazas. Parabéns tamén ao señor Deus. No que levamos de mandato, creo que ficou claro que no Concello da Coruña hai dous modelos de facer oposición. O modelo do BNG, exercendo a crítica e o labor de fiscalización do goberno local que nos corresponde como oposición, formulando propostas, tendo disposición a procura de acordos se estes son positivos para a cidade e a maioría dos seus cidadáns, e sendo tamén firmes a hora de exixir o cumprimento do acordado, razón pola que non chegamos a un acordo orzamentario co grupo de goberno para este ano 2025. E o outro modelo é o que agora parece que impera no PP, tamén no Concello da Coruña. O modelo Tellado. Estou convencido, igual que este ano celebramos o ano Castelao, de que dentro de máis de 75 anos celebraremos o ano Tellado, pois sen dúbida pasará a historia pola súa talla política, altura de miras e extraordinaria valía como parlamentario. Comezo con esta observación porque me chamou a atención a exposición de motivos desta moción. Queixanse vostedes de ser excluídos cando en ningún momento desde o comezo do mandato tiveron a máis mínima vontade de chegar a acordos, como demostraron, por exemplo, votando en contra de modificativos que sabían que eran necesarios, igual que sabían que a súa non aprobación causaría un prexuízo a terceiros e a propia cidade e o Concello como institución. Daba igual, vostedes sí que practican o non polo non. En cambio, agora, o primeiro que propoñen neste novo ano é un modificativo. Unha proposta que, ademais, agora fica sen razón de ser o anunciar o goberno local que presentará un proxecto de orzamentos e que a alcaldesa, no caso de ser rexeitado, se someterá a unha cuestión de confianza vencellada a súa aprobación. É unha decisión lexítima, aínda que a alcaldesa non ten a nosa confianza despois de constatar os múltiples incumprimentos dos compromisos contraídos co BNG. En calquera caso, se pese o anunciado, ao final non fose así, e o goberno local non optase por esta vía, estamos de acordo en que é urxente un modificativo, porque efectivamente os convenios non se prorrogan e non se pode deixar as entidades sen convenio e é tamén necesario dotar orzamentariamente investimentos que son necesarios nos barrios. Unha das críticas principais que formulamos ao goberno local é a desatención que sofren moitos barrios da nosa cidade. Por esa razón, imos votar a favor da moción e, por suposto, por coherencia, se imos votar a favor é porque o BNG ten disposición a negociar os contidos dese modificativo no caso de que finalmente non houbese uns novos orzamentos. Pola miña banda, nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Señor Deus, vostede non está de aniversario, non? Non. Vale. Non, é que antes felicitábamos os aniversarios de boda porque coincidían a señora Díaz e o señor Soto e eu comentei que o mandato pasado fora o dos nacementos porque houbo 6 nacementos de fillos e fillas dos membros da corporación e un máis que foi o neto do señor Deus. Entón, pero como estamos así en ano novo, parabéns por todo en xeral, para todos, feliz ano, moita saúde. Señor Laje, ten a palabra. Que foi? Día de los Arquitectos, hoxe. Fenomenal, vale.
Para o próximo pleno vou traer todas as efemérides. Entón, hoxe, Día dos Arquitectos, pois parabéns aos arquitectos. Algo máis? Non. O 21 de xaneiro é Santa Inés, por se alguén quere traer algo, pasteles ou algo así. Agora imos coa moción, señor Laje. Bueno, pois moitas gracias. A verdade, quedome máis tranquilo porque sempre me critican por facer referencia ao santoral. Vexo que ao final todos queren felicitarse, sea dunha maneira ou doutra. Señor Soto, por favor, quer dicir, felicitacións todas as que fagan falta. Só faltaría. Que máis que desesarlle a felicidade a todo o mundo, verdade? E a saúde, sobre todo. Bueno, pois, señor Lorenzo, non dixen que fora adivino, digo que eu non teño a capacidade que ten vostede de adivinar cando vai a chover ou que vai a pasar dentro de 3 meses. Quer dizer, teño as miñas limitacións. Vostede ten algunhas dotes polo que se ve ou non, que cando menos manifesta que as ten. Entón, bueno, pois... Claro, vostede presenta unha moción e ninguén lle quite que presente unha moción. Supoño que o que non impedirá eso que a alcaldesa no exercicio das súas competencias anuncie que vai a presentar un orzamento antes de que remate o mes de xaneiro. Supoño que as dúas cuestións son compatibles no tempo, non hai sobresalto algún. Hai unha manifestación por parte do BNG de que non estaban dispostos a negociar o orzamento, é o grupo co que mantemos acordos, uns levan uns ritmos, outros levan outro, evidentemente todo sempre é millorable, e vostede dice agora que quere falar, pero fai 3 ou 4 semanas dixo que a primeira condición era sacar a alcaldesa de diante, non sei se se acorda, quer dizer, está por escrito, entonces comprenderá que non podemos tomalo en serio. Si lle digo que si quere facer unha aportación, lo levamos desde o ano pasado esperando que nos fagan entrega desas 600 propostas ás que fixo alusión. E de verdade que as recolleríamos gustosamente. De momento non tuvemos a oportunidade de recibilas. E eu hoxe aquí o emplazo a que non las faga chegar porque que difiramos na política fiscal e que non vexamos igual algunhas cousas non quere decir que non se podan ter en conta as súas propostas. O digo por si no próximo pleno quere volver a decir que teñen propostas, xa lle adianto que lle recordarei si as entregou ou non as entregou para ver cales son esas 600 propostas. Básicamente, para sacar esas 600 propostas da nebulosa na que están desde o ano pasado, que dixo que as tiña, pero ninguén as veu. Polo menos, recibir non as recibimos. En calquera caso, o que me podo é limitar a reproducir o anuncio que fixo a alcaldesa. Creo que a moción é extemporánea absolutamente desde o momento en que se dice que se vai a presentar un orzamento. Poden manter a moción? Sí. Poden votala a favor? Sí. Vale para algo? Para nada. Para nada. Quer dizer, é que neste caso nin carta aos Reyes Magos, Quer dizer, as mocións saben que non teñen valor xurídico ningún, pero son unha declaración de intencións, unha manifestación de voluntad, se interesan por unha serie de temas, está ben, é razonable, pero neste caso, creo que terán a oportunidade de pronunciarse cando se presenten os orzamentos. E se queren facelo antes, non só a man está tendida, é que os estamos convidando a que nos fagan chegar as súas propostas. As anunciaron fai máis dun ano, non as vimos. Se as queren achegar, serán ben recibidas, estudiadas e, polo tanto, tidas en conta. Eu creo que isto é importante. Creo que hai unha decisión. E esa decisión é unha decisión que anuncia quen a pode anunciar, que é a alcaldesa. Presentar un orzamento e, se o orzamento non obtén o respaldo necesario, someterse a unha cuestión de confianza. Xogar cas cartas marcadas? Non, utilizar as ferramentas que permite a lei. Como lle dixen ao señor Jorquera, pode haber acordo ou desacordo, pero a vida continúa. Si en Pontevedra se fixe unha cuestión de confianza, na Coruña, se a alcaldesa o decide, pois pode habela. Evidentemente, xo anunciou onte, se o orzamento recibe o respaldo, encantados. Que esperamos? Que sexan responsables e se manifesten a favor. Agora, entre o desexo
e a experiencia, xa houve modificativos, como dixo o señor Jorquera, onde todos sabíamos que era importante que saíran adiante, pero vostedes se manifestaron en contra, é dicir, aplicaron aquilo de Montoro, cuanto peor, mejor. Si se cae España, ya la levantaremos. A vostedes igual. Si non cobran, a ver si todo é un desastre e despois vamos nos a rescatalo. Creo que non é boa política. Hai unha política de diálogo, vostedes sabe que participan en diferentes ámbitos, creo que isto non se parece, por sorte, para todos e para todas, nin por asomo a Madrid, o que pasa que ao mellor teñen mala conciencia, porque eu creo que non se poden queixar nin do tratamento que lle dá a alcaldesa, nin o conxunto do goberno municipal. Vostede, de forma apocalíptica, anunciou aquí que al PP ni agua. Bueno, eu creo que, señor Lorenzo, se somos todos ponderados, recoñezamos que isto, salvo que vostedes continúen por esos derroteros, como decía o señor Jorquera, creo que aquí podemos discrepar, pero creo que se manteñen cuestións bastante elementales e fundamentales. Por lo tanto, non podemos apoiar unha moción destas características, temos que votar en contra, pero basicamente porque sería incoherente absolutamente que a alcaldesa anuncie a presentación dun orzamento e que votemos a favor de presentar un modificativo. As entidades terán orzamento e vostedes podrán votar a favor, en contra ou abstención. E inversións tamén. Só lle vou decir unha cousa, señor Lorenzo. Este goberno é o goberno que máis execución orzamentaria tivo dende que hai datos de execución orzamentaria na Coruña. Exactamente 49 millóns de euros, 47 no capítulo 6 e 2 en capítulo 7 no ano 23. O doble que a única vez que vostedes gobernaron co alcalde Negreira. O doble. O doble. Ten que Por lo rematar, tanto, señor Laje. de execución, remato, señora alcaldesa, de execución orzamentaria, vostedes poden vivir nun mundo paralelo, pero o récord de execución orzamentaria se dou con este goberno. E, por certo, xa lle adianto que hai inversións previstas por máis de 80 millóns de euros, sí, señor Lorenzo. Non é un conto, son contas. Non é un conto, son contas. E, sobre todo, é que son actuacións financiadas, fruto da xestión con outras administracións e fruto das decisións orzamentarias que tomou este goberno nos últimos anos. A maiores dos 80 millóns poderá haber o que a alcaldesa poña sobre a mesa cando traíamos a pleno o orzamento. Polo tanto, señor Lorenzo, recorde, ano 23, o ano de maior investimento nesta cidade, baixo a alcaldía de Inés Rei. Hai que roelo, señor Lorenzo, é así, é o que hai, nada máis. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda aprobada. Rematamos aquí as mocións. Se lles parece, facemos unha pausa ata as 12:05, onde retomaremos coas preguntas orais.
Ben, retomamos a sesión coas preguntas orais. Primeira pregunta do Grupo Municipal do BNG sobre a actividade do Consello Municipal da Cultura. Señora Queixas, ten a palabra. Moi bo día de novo, grazas, alcaldesa. Acredita o Goberno local no Consello Municipal da Cultura como órgano de participación do tecido cultural coruñés? Acredita, sin ningún xénero de dúbidas. Pois a verdade é que en materia de política cultural o Goberno local comeza o ano da mesma maneira que rematou o ano vello, ensimismado e encerellado entre a inexactitude e a mentira, como recollemos hoxe mesmo nas respostas ás preguntas escritas que acabamos de recibir, onde, polo visto, afirma este Goberno local que o Consello Municipal de Cultura segue a funcionar sen o Consello Municipal da Cultura. Ensimesmado, decíamos, no fondo e tamén nas formas. Ensimesmado no forno porque non se percibe o deseño dun proxecto cultural propio, enraizado na participación do vizoso tecido cultural da cidade, planificado desde unha dirección competente en materia de política cultural que proxecte a cultura desde infraestructuras en bo estado de mantemento e conservación e, sobre todo, accesível a todos os públicos de todos os barrios da cidade. E ensimismado tamén nas formas, xa que volvemos comprobar como este Goberno local medra na falta de credibilidade como imbatível incumpridor da súa palabra e medra tamén na incoherencia ao votar no pleno unha cousa e despois facer a contraria. E un novo exemplo é o Consello Municipal da Cultura en período de rebaixas anticipado, como antes tamén o mencionamos na moción a respecto do Consello da Memoria Democrática. No pleno de setembro, desde o BNG, defendemos aquí unha moción centrada nun conxunto de medidas para impulsar a cultura viva da cidade e, por fin, poñer fin ao progresivo deterioro que veu marcando o Goberno de Inés Rei por inacción ou omisión ao longo dos últimos 5 anos. Esta moción, lembramos que contou co voto favorável unánime do Pleno. O primeiro dos acordos instaba o Goberno local a impulsar o Consello Municipal da Cultura co fin de cumprir coa súa finalidade primeira, que é a de promover a participación cidadá e canalizar as propostas e inquedanzas das persoas e entidades con presenza na vida cultural da nosa cidade. E rematou o 2024 e o Consello Municipal da Cultura continuou desactivado. O máximo esforzo que foi quen de facer o Goberno local foi chegar a constituílo en novembro de 2023, porque así constaba no acordo co BNG para a investidura da alcaldesa e por insistencia do cumprimento dese acordo por parte do BNG neste pleno en varias ocasións ao longo do pasado ano. Segundo o Goberno local, coa constitución do Consello Municipal da Cultura nacía literalmente, un organismo de participación co que o Goberno de Inés Rei lle quere dar voz ao sector cultural da Coruña, pasando a formar parte da acción municipal coas súas achegas directas. Esa voz que se lle ia dar ao tecido cultural da cidade logo quedou rouca. Habería que agardar 6 meses até maio de 2024 para a celebración do primeiro pleno en que foron eleitos os membros da Comisión Permanente. Nunha sesión, recordámolo ben, con moi cativa participación da rede cultural local e con moitas dúbidas que ali foron expostas públicamente a respecto da propia convocatoria e do proceso de candidaturas aberto previamente baixo unha curiosa borrosa transparencia. A partir de aí, nada máis soubemos do Consello Municipal da Cultura. Falta de vontade do Goberno local para o diálogo e a participación, falta de confianza nas posibilidades da rede dos creadores culturais como sector estratégico da cidade, falta de estratexia, compromiso e dirección cultural por parte do Goberno local. Por que se nega o Goberno de Inés Rei a cumprir o regulamento do Consello Municipal da Cultura? Por que lle nega este Goberno local posibilidades á Coruña como a cidade creativa que é desde unha das súas fortalezas históricas como é a cultura de base participativa? Por que se pecha a participación e a implicación da cidadanía para facer parte da acción municipal coas súas achegas? Como vai comprometerse, en definitiva, o Goberno de Inés Rei co desenvolvemento do Consello Municipal da Cultura neste 2025 que acabamos de comezar? Ou acaso é que xa deixou efectivamente de acreditar este Goberno local no Consello Municipal da Cultura como órgano de participación do tecido cultural coruñés? Bueno,
Como dicía antes, este goberno acredita firmemente no Consello Municipal da Cultura, como demostra o feito de que foi o goberno da nosa alcaldesa Inés Rei quen aprobou, por fin, este organismo tan necesario. Non foron outros gobernos. E tamén hai que lembrar que todos os grupos políticos que forman parte desta corporación municipal tiveron responsabilidades na área de cultura deste Concello. Pero foi o goberno de Inés Rei quen aprobou o Consello Municipal da Cultura porque cree firmemente na participación do tecido cultural e mesmo na súa intervención relata que sí, se estiveron a facer cousas, pero se fixeron moitas máis das que se relatan aí. Efectivamente, o Consello Municipal da Cultura se constitúe en novembro de 2023. No 24 se designan a 5 persoas de recoñecido prestixio no eido da cultura para a súa permanente. Se produce a elección da vicepresidencia do Consello, que é Rogelio Celso Groba, e se elixiron 7 persoas que forman parte da comisión permanente que está a traballar na definición dos grupos de traballo sectoriais do Consello Municipal da Cultura e que ten unha comunicación permanente coa área de cultura no día a día, no traballo, na definición da programación cultural desta cidade e no reforzo da participación da cultura de base. E que vai a ter no ano 25 unha participación directa na definición estratégica da xestión cultural apoiada e impulsada desde este Concello e, efectivamente, con actuacións que terán unha envergadura moi importante, reitero, desde o ámbito estratégico. E vai a contribuir decisivamente ao tecido cultural desta cidade, porque ten que ser así, xa o leva facendo nos últimos anos e terá que mellorarse incluso as canles de participación e de interlocución para que siga sendo así, na consolidación da Coruña como auténtica capital cultural do noroeste do Estado. E isto non é, digamos, un eslogan carente de ningún contido. Eu creo que, efectivamente, calquera tipo de afirmación, non, e máis unha afirmación desta dimensión, ten que vir acompañada de datos. E os datos, pois, obviamente, falan ben as claras que desde a chegada de Inés Rei á alcaldía da Coruña houbo unha explosión, se se pode chamar así, cultural sen parangón na historia recente da nosa cidade. Vou poñer exemplos, porque efectivamente podería estar falando de moitos casos, pero vou poñer exemplos que incluso teñen un valor desde o punto de vista cualitativo ou simbólico moi importante. Tamén no que, digamos, o impulso da participación da cultura de base. A Banda Municipal de Música está nas mellores cifras da súa historia. Un 20% máis de asistentes aos concertos da banda dos que había antes da chegada de Inés Rei á alcaldía. As bibliotecas municipais teñen o maior número de socios e socias da súa historia. Os museos científicos coruñeses están en cifras históricas tamén. As exposicións municipais medraron un 30% os visitantes desde a chegada de Inés Rei á alcaldía da Coruña. O Museo Arqueolóxico e o Castro de Elviña triplicaron os visitantes. E, efectivamente, podería seguir con moitos máis exemplos, o Teatro Colón, que tamén está en cifras históricas de asistentes, o Rosalía, etcétera, etcétera. Efectivamente, o traballo do tecido cultural da nosa cidade e, fundamentalmente e esencialmente, polo valor cualitativo que ten a cultura de base, vai a contribuir, xa o está facendo, efectivamente xa o está facendo. Estes datos son datos que veñen apoiados tamén pola participación do tecido cultural da cidade na construción dun proxecto que, sendo plural no seu contido e nos seus enfoques, sí que bebe da identidade histórica da nosa cidade, como unha cidade vanguardista, como unha cidade que sempre, efectivamente, mirou máis alá das nosas fronteiras, que ten unha tradición atlántica que está presente continuamente nos contidos culturais da nosa cidade e que ten vocación, efectivamente, de saír ao exterior nas súas expresións culturais e artísticas, que é outro dos grandes a cidade da cultura no mapa a nivel mundial, a cidade da Coruña no mapa a nivel mundial tamén desde o punto de vista cultural. Somos a cidade máis plural nas súas manifestacións culturais de toda Galicia, con moita diferencia, indiscutible, pero ao mesmo tempo
sin ningún xénero de dúbidas, bebemos da identidade do galeguismo histórico que ten as súas raíces na nosa cidade xa desde 1916 e moito antes, non? Coas Irmandades da Fala. Obviamente, identidade, orgullo de identidade e proxecto universal, que é no que vai a participar activamente o Consello Municipal da Cultura e o tecido cultural da nosa cidade. Moitas grazas. Segunda pregunta do Venegas sobre espazo público. Un momento, por favor. Señora Beira, non? Sí, sí, sí. Vale, vale. Nada. Estou buscando a pregunta. Nada, tranquila. Non me conto. Ui, de verdade. Hasta aquí. Pode explicar, Inés Rei, cal é a súa prioridade na ocupación do espazo público da cidade? Sí, ben, o primeiro agradecer os parabéns polo meu aniversario, antes non o comentei, pero precisamente casounos a nosa compañeira, a señora Neira, e ben casadas que quedamos. Tamén aproveitar para parabenizar o señor Soto. Ben, indo a pregunta, o espazo público é precisamente o territorio da cidade onde calquera persoa ten dereito a estar. Un lugar de encontro para todas as realidades e onde se pon precisamente de manifesto a diversidade dunha cidade. Por iso, a prioridade, como non pode ser de outro xeito, é o uso común deste espazo público por parte de toda a cidadanía. Ben, pois para o BNG, desde logo, a xestión do espazo público é unha das competencias propias dos concellos máis importantes, porque incide na actividade económica, pero incide tamén no benestar social, na accesibilidade, en como, efectivamente, nos relacionamos nunha cidade. Se priorizamos unhas ou outras cousas, uns vehículos ou outros, unhas actividades fronte a outras, estamos a determinar efectivamente como nos relacionamos tamén na nosa cidade. E dentro deses usos que pode ter o espazo público, sen dúbida está o uso do espazo público de xeito privativo por parte da hostalaría, é dicir, as terrazas. As terrazas deberían de estar reguladas, deberían de ter un control municipal que controlase os espazos que se utilizan, pero tamén os horarios e como se utilizan eses espazos, ten que asegurar que todas as persoas, independentemente das súas condicións físicas ou psicolóxicas ou neuronais, poidan moverse pola cidade e que a xente poida incluso acceder aos seus portais. Hoxe en día, na nosa cidade, vemos como hai certamente un descontrol na utilización do espazo público por parte da hostalaría. Súfreno as persoas que teñen mobilidade reducida, súfreno as persoas que viven moitas veces a carón de locais de hostalaría e ven como non poden acceder aos seus portais por un uso abusivo do espazo público por parte da hostalaría. Evidentemente non é toda a hostalaría, pero sí hai esas utilizacións abusivas. Vemos tamén como se utilizan, se sobrepasan moitas veces os horarios. Moitas veces o propio goberno de Inés Rei ten ampliado os horarios, perxudicando moitas veces a veciñanza e perxudicando o descanso das veciñas e dos veciños. Nos creemos que ten que haber unha nova regulación na nosa cidade porque están aí as prazas de aparcamento utilizadas por terrazas que se iniciaron na COVID, están aí as estruturas fixas das terrazas de María Pita, os chamados no seu día chirimbolos, que levan caducadas desde 2022. Aí hai unha serie de cuestións nas que hai que poñer orde e o que vemos é que o goberno de Inés Rei está deixando esta tarefa absolutamente de lado. E nós recibimos diariamente queixas por este descontrol nas terrazas. E o que estamos a comprobar unha vez máis é que o goberno en minoría de Inés Rei está a incumprir o acordo de investidura porque a nova redacción dunha ordenanza de terrazas estaba entre os compromisos que se deberían de cumprir efectivamente a curto prazo. Non se está a cumprir iso en absoluto.
absoluto. Desde logo, creemos que esta é unha tarefa pendente, pero non só deste mandato e deste acordo de investidura. Nos tamén queremos lembrar que o Goberno Municipal de Inés Rei do pasado mandato xa se comprometera á redacción dunha nova ordenanza, que se comprometeu na Mesa por unha mobilidade sostíbel a redactar esta ordenanza, e o que vemos é que non hai absolutamente ningún avanzo. Así que o que queremos saber é finalmente cando vai traer o Goberno de Inés Rei unha nova ordenanza de terrazas a este pleno para que a poidamos discutir e que a poidamos negociar e que se poida aprobar unha ordenanza que desde logo requirirá despois de control e de sanción se é necesario e desde logo, bueno, pois dunha implicación real deste goberno para co espazo público e para que todas e todos poidamos utilizar o espazo público de maneira democrática. Nada máis. Si, na actualidade estamos a traballar na configuración da Coruña do futuro, no que chamamos, como dicía o meu compañeiro señor Borrego, a segunda gran modernización da cidade, na que as rúas non se entenden só como vías de paso, sino que son a representación da sociabilidade, os lugares de vida comunitaria, de convivencia e interacción entre as persoas, espazos de benestar e relación. Unha total transformación que estamos a acometer e que só neste mandato xa levamos investidos máis de 50 millóns de euros en obras, porque, como di, investir en espazo público é, por suposto, un exercicio democrático. Ben, pero se falamos dos usos privativos ou aproveitamentos especiais do dominio público, como poden ser as terrazas que comenta ou solicitudes de ocupación por obras, mudanzas, etc., a normativa de patrimonio das administracións públicas regula o outorgamento das autorizacións ou concesións, así que xa están reguladas. No caso das terrazas, trátase dunha autorización anual expresa que o Concello tramita a partir da solicitude dun local de hostalaría. Con relación a eses atrancos e obstáculos de paso a portais, que comenta agora e que tamén denunciou en medios de comunicación recentemente, pois a ordenanza de terrazas vixente xa impide que se ocupen con terrazas os espacios fronte aos portais. E, ademais, tamén que o espacio da beira rúa ten que ocuparse evitando eses atrancos que denuncia. Por enriba, hai, ademais, normativa de carácter superior que tamén é de aplicación na tramitación destas ocupacións de terrazas, como pode ser a normativa de accesibilidade, o PEXOM, ou, por exemplo, o reglamento electrotécnico para baixa tensión. Con respecto á normativa de accesibilidade, aínda que na ordenanza vixente de terrazas o espazo libre que hai que deixar é de 1,50 m, xa estamos a ter en conta o 1,80 m que di a normativa de accesibilidade. Entón, é verdade que a ordenanza de terrazas necesita unha actualización na que xa estamos a traballar e temos un borrador que lles faremos entrega e compartiremos con vostedes próximamente. Entón, isto é unha cousa, a regulación, que, como digo, xa existe. E outra diferente é o seu cumprimento, o cumprimento da autorización, o cumprimento do plano de distribución ou mesmo dos horarios. Neste caso, a Policía Local axuda na vixilancia deste cumprimento e, ademais, a veciñanza, a través do IRIS, pode presentar queixas sobre determinadas ocupacións que son atendidas coa maior dilixencia posible. Compre dicir que no ano 2024 tramitáronse varios levantamentos daquelas terrazas que tiveron denegacións de ocupación con orden de retirada que, por certo, tamén son levadas a cabo pola Policía Local. E xa, na nova ordenanza, tamén se estuda unha maneira novedosa para axilizar o debido cumprimento destas autorizacións e evitar ocupacións non autorizadas, que son as multas coercitivas. Outra novidade implementada para o ano 2025 é a necesidade de colocar a autorización e mesmo o plano de distribución da terraza nun lugar visible do local para que tanto a Policía Local como a cidadanía poida ver que terraza está autorizada para cada un dos locais. Ben, finalmente indicar que a recadación obtida polas ocupacións con terrazas máis do dobre que no ano anterior pon de manifesto o control que xa estamos a exercer sobre as mesmas. E remato como comecei, o espazo público ten que ser de uso común, pero a máis ten que recoller as redes de servizos básicos, pluviais, abastecemento, electricidade, sen esquecer estes aproveitamentos especiais do dominio público. A mellora do espazo público da Coruña que estamos levando a cabo aumenta a actividade comercial de proximidade, amplía a seguridade e a accesibilidade e, en definitiva, contribúe a mellorar a calidade de vida e o benestar das persoas. Grazas. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Venegas, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa.
Que valoración fai o Goberno municipal das súas políticas en materia de turismo durante o 2024? Pois a valoración que se fai é positiva, sen renunciar, obviamente, a mellorar, porque todo se pode mellorar. Eu xa sabía que me iba a contestar isto e aínda lle podo prever o que me vai contestar a continuación. Vostede dirame que a Coruña é un referente turístico, grazas, entre outros, aos grandes eventos, e que será un referente aínda máis grande logo de que se reforme Riazor, seguramente. Basicamente sei que me dirá iso porque é o mesmo se eu lle trouxese unha pregunta sobre deportes ou sobre cultura, como acaba de facer a miña compañeira, a señora Queixas. En realidade creo que isto deriva dunha cosmovisión que temos un tanto diferente entre o BNG e o PSOE sobre como hai que tratar esta cidade. Vostedes falan de promoción da cidade e apostan vostedes por iso, por grandes eventos, por grandes reformas. Nos consideramos que o que temos que facer, tanto en materia cultural como deportes, é coidar a cidade. Aquí hai moitas asociacións culturais que están vendo mermada a súa capacidade para realizar actividades porque o Concello está desinvestindo nalgúnas partidas ou, basicamente, hai asociacións deportivas que non teñen un convenio e as asociacións deportivas, por certo, que fan no seu barrio unha labor que eu creo que é encomiable. Pero, bueno, vamos a falar de turismo. Como digo, para min, esa cosmovisión que teñen vostedes da promoción da cidade non responde a unha política turística digna de tal nome. E se así fose, dende logo, o noso maior atractivo turístico serían os centros comerciais e as administracións públicas, que son a causa de boa parte dos desplazamentos que se producen a Coruña dende todo o país. Pero política de promoción turística eu creo que é outra cousa. Política de promoción turística progresista, aínda outra ben diferente. Xa presentamos unha moción e varias iniciativas solicitando a aprobación dun novo plan estratégico de turismo para mellorar a promoción tamén da Torre de Hércules, aumentando os seus horarios de visita, convocando tamén o órgano reitor do Consorcio de Turismo ou negociando, en fin, un novo mapa de liñas no aeroporto de Alvedro. Esas foron as nosas propostas nos últimos meses. Pero a pesar de que o Grupo Municipal do PSOE ten votado a favor desas mocións, non se cumpriron estas medidas. Nos consideramos, en primeiro lugar, que un plan estratégico de turismo é necesario para garantir un turismo sustentável, un turismo que protexa o dereito á vivenda das e dos coruñeses e que presente unha oferta cultural nutrida que sirva para poñer en valor a nosa lingua, a nosa cultura, a nosa historia, a nosa gastronomía, as nosas tradicións, que deseñe un modelo de turismo respectuoso con o noso patrimonio e o noso espazo urbano. E tamén lembrábamos hai un ano agora na nosa moción que a falta de aprobación deste plan para o seguinte período deu en que a cidade non pudese beneficiarse dos plans de sostibilidade turística en destino dos fondos Next Generation. Que atopamos nos pola contra? Pois unha certa parálise. Parálise a hora de convocar o proceso de estabilización de persoal do Consorcio de Turismo, que foi aprobado in extremis logo de 8 meses de espera. Parálise a hora de mellorar a transparencia do Consorcio, cuxo tabuleiro electrónico permanece inactivo, ou case inactivo, e o seu Consello Reitor sen convocar dende marzo. En fin, atopamos incluso facturas en pagar por varios miles de euros. Sobre o mapa de rutas de Alvedro, tampouco temos unha novidade de que nos alegrar. Eu sei que o señor concelleiro ten sensibilidade nacional e constame que ten discutido cos administracións centrais e autonómicas sobre este asunto, pero sen resultados palpáveis. Señor concelleiro, se eu fose vostede, exixiría a transferencia das competencias na xestión dos aeroportos a Galiza. Só así poderemos ter aeroportos competitivos e que dean a sociedade galega o servizo que merece. Pero, no entanto, vostedes deben chegar a acordos palpáveis coas aeroliñas e animar a outros concellos a sumarse ás negociacións. Do contrario, o aeroporto continuará a esmorecer. Por tanto, esta é a nosa visión sobre este asunto. Ben, son visións efectivamente diferentes, pero non tanto. Eu non creo que o problema do sistema aeroportuario dependa exclusivamente dunha transferencia. Creo que depende dunha visión que efectivamente ten que calar, non ten que callar onde ten que callar para entender que o galego é un sistema aeroportuario singular con necesidades específicas. Calquera caso, porque este é un tema moi manido, ainda que estemos falando de turismo, claro, efectivamente se vincula tamén á programación cultural, porque creo que acertadamente a nosa alcaldesa
ten feito coincidir na mesma concellaría a área de cultura e a de turismo, creo que é un gran acerto, porque efectivamente nun destino urbano como o noso, a programación cultural ten que ir vinculada precisamente á captación de visitantes, creo que é un eixo fundamental, e a coordinación que debe de existir entre ambas áreas creo que é imprescindible. É que non é, e volvo a dicilo, é que creo que os modelos, digamos, turístico-culturais ou vinculados ao cultural que defenden, por un lado, a aposta decidida pola cultura de base e especificamente por aquela máis vinculada á nosa identidade desde o punto de vista cultural e lingüístico, eu creo que esa aposta se está a facer. Bueno, de feito, estamos nunhas cifras de apoio á cultura vinculada á nosa identidade, sin parangón. De feito, somos a cidade galega que máis inviste nelas, con moita diferencia, nas entidades culturais que precisamente fan cultura de país. Pero que eso non é excluinte de que se poida apoiar e se poida fortalecer unha aposta de promoción da cidade no exterior, pois tamén vinculado a aquilo que se chama ocio e espectáculo. Por que é incompatible? Quero dicir, é que o que non acabo de entender é por que é incompatible. É que non é incompatible, é que se pode facer de todo. Na anterior pregunta xa manifestaba que isto é plural, aberto, aquí caben todas as expresións artísticas, culturais, de ocio, de espectáculo e tal. E, efectivamente, a cidade ten músculo e ten masa crítica para responder a unha oferta así. Sin olvidarnos dunha importancia tamén, da importancia que ten nun destino urbano, o turismo vinculado aos congresos, o turismo máis, que, por certo, aumentou este último ano no 24 a 145.330 asistentes, un 27% máis que no ano de chegada da alcaldesa ao goberno da cidade, que efectivamente fala tamén de que hai unha aposta decidida cara a ese tipo de turismo. E logo, pois, efectivamente, ocio e espectáculos, eu teño que dicilo, ademais que non me doi ninguna prenda, todo o contrario, digo con orgullo, que ocio e espectáculo se pode facer fundamentalmente tamén porque hai unha aposta de colaboración institucional, de cooperación institucional coa Xunta de Galicia, da que esta cidade ten moita tradición, xa era hora de volver a recuperala. Agradezo públicamente a implicación da Xunta de Galicia na programación, tanto do Coliseum como, efectivamente, de eventos multitudinarios como Morriña, etc., como o Festival Morriña, o Recorda, etc., que sí que teñen contribuído de forma decisiva a que a cidade tivera tamén un empuxón na afluencia de visitantes. Eu só aporto un dato. O Coliseo é a primeira vez en toda a súa historia que ten pasado de 200.000 asistentes a eventos nun ano. 200.000 e con eventos onde máis do 60% das entradas se compran fora da comunidade autónoma. O cal, efectivamente, tamén é unha aposta polo turismo. Como que non? Claro, efectivamente. Sin esquecernos da sustentabilidade que está aí. E, obviamente, o plan de sustentabilidade contempla un plan estratégico que xa foi comentado co sector nunha reunión neste palacio e que está xa enfocándose no seu traballo, na súa definición, como ten que facerse coa participación do propio sector. Eu sei que hai distintos modelos turísticos, sei non, pero aquí estamos apostando por un modelo global, centralizado, o sea, central, que englobe todas as manifestacións no que se refire á programación cultural que poden aportar moito ao turismo e sin esquecernos de cuestións importantes tamén no ámbito dun destino urbano como é os congresos e o turismo máis. Eu, e tomen isto con reservas e con cariño, eu creo que hai que facer unha reflexión profunda sobre que non é incompatible unha cuestión e outra. E non o digo eu. Un xornal centenario, non é un tema destes de internet extraño, publicou no mes de agosto unhas manifestacións de José Antonio Liñares, o presidente da Unión Hotelera de Compostela, que falaba de patinazo en Compostela durante o Apóstol e poñía
ao goberno municipal de María Pita como exemplo de boa planificación. Non o dixo un militante do Partido Socialista, nin o dixo o presidente dunha asociación, non, de Santiago. Igual que Agustín, ao que todos coñecemos, non, de Ospeco, ten manifestado que a ocupación hotelera da cidade está en cifras históricas, con un 92% no período estival, algo que non pasaba desde, non hai, digamos que nas estadísticas recentes, datos a ese nivel. Bueno, efectivamente, tendo en conta que hai que facer unha aposta pola sustentabilidade, pero creo que, efectivamente, Coruña, de momento, está nun período de crecemento sostible e, reitero, cunha aposta moi decidida pola pluralidade tanto na oferta cultural como turística. Ben, moitas grazas. Grazas ao BNG. Turno para o Partido Popular. Primeira pregunta, señora Catalán. Muchas gracias, señora alcaldesa. ¿Qué balance hace el Gobierno municipal de las estadísticas del Ministerio del Interior que ratifican un aumento de la delincuencia en los 9 primeros meses de 2024, habiendo sido A Coruña una de las ciudades más seguras de España? Gracias. Buenos días a todos y todas. Como ha señalado la alcaldesa en numerosas ocasiones, la seguridad es una prioridad para este Gobierno. Señora Rey, es usted la alcaldesa de un Gobierno que ha incrementado sobradamente la deuda municipal, que haya sido incapaz de ejecutar el presupuesto de inversiones, sobre todo en los barrios, que gobierna en minoría absoluta y que no sabe o no quiere dialogar con los demás grupos de la corporación para aprobar los presupuestos municipales. Pese a todo, usted sigue la estela panfletaria del señor Sánchez con consignas como nuestra ciudad está mejor ahora que en 2019, que más quisiéramos. Pero, por desgracia, vuelve usted a mentir a los ciudadanos que ven que lo único en lo que es referente a Coruña es aún más en la suciedad, la falta de mantenimiento y la criminalidad. Porque la inseguridad es una de las mayores preocupaciones de los vecinos, comerciantes y hosteleros de todos los barrios, algo que la señora Rey desconoce porque no pisa la calle y solo escucha aquellas asociaciones afines al aparato socialista. En esto, debo decir que también en el Grupo Popular somos diferentes a ustedes, pues los concejales al completo sí visitamos los barrios. Si bien, mire, después de 7 largos años diciendo que éramos unos alarmistas, que los vecinos solo tenían una sensación de inseguridad, en septiembre la señora Paz reconocía la preocupación de los ciudadanos por su seguridad, cuando tras más de 10 años de espera, el Gobierno de Inés Rey presentaba la actualización del Plan Local de Seguridad que difundió tras un particular proceso de recorta, pega y colorea. Eso sí, los coches patrulla, las motos, los uniformes, demás material que necesita la policía local para trabajar ni están ni se les espera. Porque no era usted, señora Rey, quien afirmaba que la policía local no tiene competencias en seguridad ciudadana, que solo era tráfico y ordenanzas, pero luego cuando le conviene presume de la coordinación con Policía Nacional y con su camarada la subdelegada de Gobierno. No se engañe, el mérito no es de su gestión, sino de los profesionales de las fuerzas y cuerpos de seguridad. Y es que a pesar de que A Coruña sigue siendo en 2024 la ciudad gallega con mayor número de delitos, con 3.000 más que hace 7 años, la señora Rey no ha tenido la dignidad ni la responsabilidad política de convocar la Junta Local de Seguridad en todo 2024. Por ejemplo, para valorar ese plan local de seguridad, mejorar las medidas de coordinación, los protocolos o simplemente para intentar atajar este grave problema. Pero, señora alcaldesa, por favor, no sea usted tan negacionista con los datos del Ministerio del Interior, pues gracias a ellos, cada trimestre desde 2019 somos noticia en todos los medios de comunicación. Fíjese, en los primeros 9 meses de 2024 han vuelto a aumentar las infracciones penales y no voy a desglosarlas, pero sin duda lo más alarmante es que casi se han duplicado las sustracciones en vehículos, se han triplicado las tentativas de homicidio y siguen subiendo los robos con violencia e intimidación. Para muestra, un botón, que nuestra ciudad sigue siendo la primera en atracos, con una media de 5 a la semana, casi 1 por día. Y repito, la señora alcaldesa no ha convocado la Junta Local de Seguridad en todo 2024. Inaudito. Pero ¿sabe qué es lo más triste de todo esto? Que los concejales de este Gobierno no se comunican ni confían entre sí. En definitiva, no son un equipo comprometido con sus ciudadanos. Tan solo recuerde, señora Rey, estos son los datos oficiales del Ministerio del Interior. Para bulos, relatos y propaganda ya están ustedes. Muchas gracias.
Los datos estadísticos a los que se refiere muestran que el ciberdelito contribuye con un peso relevante y determinante en ese resultado final de la incidencia del delito en la ciudad. La ciberdelincuencia no conoce fronteras, es un fenómeno complejo y global, y su investigación es competencia de unidades especializadas de Policía Nacional y Guardia Civil. La estadística del Ministerio del Interior, como dato positivo en lo relativo a la delincuencia convencional, refleja una bajada en delitos contra el patrimonio y contra la salud pública. Desde el Gobierno municipal, como siempre, vamos mucho más allá de nuestras competencias en las políticas que implementamos y trabajamos día a día para que el excelente equipo humano de seguridad ciudadana contribuya desde la proximidad comunitaria a la resolución de conflictos y a la mejora de la convivencia. Y así, fruto de este trabajo, ha sido la implementación del Plan Operativo de Seguridad, la App de Comercio, el Servicio de Mediación, el convenio con el Colegio de Abogados que se firmará en breve, o la Mesa de Seguridad y Convivencia en la que están presentes entidades vecinales, comerciantes, hosteleros y policía local y nacional. Son actuaciones, entre otras, que se están mostrando útiles y eficaces, y en esa línea continuaremos, manteniendo el compromiso de este Gobierno municipal con la seguridad. Y aquí quiero hacer una reflexión reiterada en otras ocasiones, con una base académica. Quien pretenda acabar con la delincuencia únicamente mediante la acción policial está condenado al fracaso. Hay que abordar las raíces del delito para poder solucionar a medio y a largo plazo, y es importante tener en cuenta que detrás de una buena parte de los delitos que se cometen en nuestra ciudad y en otras, existe el hecho constatado de un aumento en el consumo de sustancias tóxicas, la presencia de otras adicciones de tipo comportamental, el deterioro de la salud mental o un inadecuado o inexistente abordaje de la violencia de género o sexual. ¿Y dónde está la Administración con competencias para abordar esta problemática? Es prioritario que la Xunta de Galicia cambie de estrategia. No vale decir que todo es asunto de los demás. No vale eludir responsabilidades. Responsabilidades en salud mental, en adicciones, o ponerse al lado de quienes niegan la violencia de género. Requerimos el esfuerzo de todas las administraciones, porque la seguridad debe ser una prioridad para todas y cada una de ellas. Finalizo ya reiterando, como ha señalado la alcaldesa en numerosas ocasiones, la seguridad es una prioridad para el Gobierno municipal. Gracias. Moitas grazas. Segunda pregunta do Partido Popular. Señor Amado. ¿Cuáles son los motivos por los que el Gobierno municipal incumplió su anuncio de que instalaría el quinto contenedor en el año 2024? Señor Amado, el quinto contenedor responde lógicamente a una serie de actuaciones que se tienen que hacer con rigor, y ha habido una serie de circunstancias de carácter sobrevenido que pasaré a explicar a continuación. Desde que gobiernan, nos hemos acostumbrado a leer y oír declaraciones tanto por parte de la alcaldesa como de sus concejales que no dejan de asombrarnos. Así, desde aquellas promesas de Inés Rey en el periodo 2019-2023 diciendo que los pliegos de Nostián iban a estar preparados para su licitación, hasta las hechas recientemente, concretamente en mayo del 2024, donde afirmaba que Nostián será licitado de forma inminente. Estamos en enero del 2025 y seguimos igual. O las que podemos encontrar referidas a la obligada implantación del quinto contenedor en nuestra ciudad. Así, en septiembre del año 23, el todopoderoso concejal Laje Tuñas declaraba públicamente: chegamos a un acordo para establecer un cronograma para a implantación do quinto contenedor durante o ano 2024. Estamos en enero del 2025 y seguimos igual. Sirvan estos ejemplos para mostrar su falta de palabra y su falta de compromiso con el medio ambiente de A Coruña y su escaso rigor en la gestión de los servicios básicos municipales. La realidad que tenemos y que deben de conocer todos los coruñeses es que tenemos la Concejalía de Medio Ambiente con menos competencia de su historia y con más contratos pendientes de licitar, más de 500 millones de euros. Para la señora Rey y para el señor Laje, el medio ambiente no interesa más que como arma política.
Aún recordamos la foto de hace un año de la anterior concejala de Medio Ambiente recogiendo los peles en la playa días antes de las elecciones gallegas, o en las intervenciones públicas culpando a la Xunta de ser la causante del retraso de cualquier licitación de este ayuntamiento. La entrada en vigor del próximo día 10 de abril de la Ley 7/2022 va a suponer un incremento de recibo para todos los gallegos, y los coruñeses no vamos a ser una excepción. La nueva ley sanchista obliga a repercutir todos los costes derivados de la recogida y del tratamiento de residuos a los vecinos, sin posibilidad de subvencionar dicho servicio. Muchas son las iniciativas que hemos hecho desde el Partido Popular contra este tasazo injusto que nos imponen. Y hemos visto cómo ustedes siempre votaban en contra. ¿Van acaso a incumplir la ley promulgada por Pedro Sánchez cuando nos anunciaron que se iban a congelar las tasas y recibos municipales de esta ciudad durante el año 2024? La instalación del quinto contenedor es una obligación más de esta desafortunada ley socialista. ¿Van a estar instalados en nuestra ciudad cuando entre en vigor o nos vamos a arriesgar a una sanción por el incumplimiento de la ley? Sus clientes preferentes de la planta de Nostián ya se han adelantado y lo han instalado. A fecha de hoy, 9 de enero, no sabemos y nos gustaría saber cuántos contenedores se van a instalar en nuestra ciudad, cuántas plazas de aparcamiento se van a suprimir, cuál es el modelo de contenedor elegido para recoger esta fracción, cuándo se va a acordar la modificación del contrato de recogida de residuos, por cierto, anulado por la justicia y pendiente de licitar, y necesario para la implantación del servicio y cuánto nos va a costar. Acabo con una última cuestión que nos gustaría saber y sobre la que estamos especialmente vigilantes. Los más de 14 millones de euros que le debe a nuestra ciudad la concesionaria de la planta de residuos. Deuda generada gracias a una decisión del Gobierno de Carlos Negreira. Todo se ha dicho de paso. ¿Está siendo dilatado su pago por algún motivo, alguna negociación por parte del Gobierno municipal con la empresa responsable de la planta de tratamiento de residuos urbanos? Pregunto esto porque a fecha de hoy la empresa condenada no ha ingresado el dinero y ustedes iniciaron el procedimiento administrativo en noviembre del 2023 mediante un acuerdo de la Junta de Gobierno local. Muchas gracias. Bueno, me ha preguntado muchas cosas y difíciles para condensar. En primer lugar, porque siempre lo digo, vaya de antemano que el tema es complejo y hace falta tiempo para hacerse cargo. Pero bueno, voy a empezar por una cuestión muy sencilla. Usted, señor Amado, como es lógico y es normal, pide pues que cumplamos la ley y que pongamos en marcha efectivamente el quinto contenedor, del que después podemos hablar si es una obligación impuesta por el Gobierno de España, igual que el tema del aumento de la tasa a la basura. Pero al mismo tiempo nos dice que no subamos la tasa de la basura. ¿Cumplimos, no cumplimos o cómo hacemos? En primer lugar, eso. En segundo lugar, el Partido Popular, tanto ustedes como sus compañeros a lo largo y ancho de España, hablan constantemente de la Ley 7/22 como algo totalmente unilateral por parte del Gobierno de España, obviando en muchas ocasiones que no deja de ser ni más ni menos que la aplicación de la normativa europea. Pero vamos a entrar en el quinto contenedor. Del resto de las cuestiones no voy a entrar. Vamos a entrar en el tema del quinto contenedor. Somos todos conscientes que la implantación del quinto contenedor depende de toda una serie de factores, que son complejos. Nosotros tenemos la obligación de implantar un quinto contenedor efectivamente para envases. Por cierto, la misma obligación que tienen el resto de los ayuntamientos de Galicia para implantar un quinto contenedor donde se separe la fracción de orgánico. ¿Cuántos ayuntamientos de Galicia que están en el sistema SOGAMA, muchos de ellos gobernados por usted, otros no, tienen implantado ese quinto contenedor? ¿Existen sanciones al respecto para eso? ¿Por qué no lo han implantado? ¿Por qué quienes no hemos tenido la capacidad de implantar el quinto contenedor no lo hemos hecho? Seamos del partido político el que seamos, porque el tema es muy complejo y es fácil venir aquí a hacer demagogia cuando uno está en la oposición, pero es que gobiernan en la Xunta de Galicia. Nos encontramos con ayuntamientos que han implantado el quinto contenedor orgánico con ayudas específicas para la implantación y la recogida de los contenedores. ¿Qué sucede con el Consorcio de las Mariñas? ¿Qué sucede con el Ayuntamiento de A Coruña? ¿Y qué sucede con la Mancomunidad del Barbanza, que tienen otro sistema? No han tenido en ese sentido la misma cuestión. Y le voy a decir, mire, hubo una entrevista hace poco del director de SOGAMA que contaba que 62 ayuntamientos de los 295 tienen implantados el contenedor de orgánico. Tienen implantados el contenedor orgánico. Eso es la implantación del contenedor, pero después podemos hablar del tratamiento, de las toneladas que trata SOGAMA.
de las toneladas que trata Sogama. Estamos hablando de 2.500 toneladas recogidas en una planta que tiene capacidad ya para 50.000, no llega a las 500 las tratadas. Por lo tanto, bueno, pues el tema es complejo para ustedes, el tema es complejo para nosotros. Usted ha hecho una cuestión, mire, no se ha implantado el quinto contenedor porque se está trabajando en una negociación importante con Ecoembes. Fácil no debe ser cuando ustedes, Xunta de Galicia, no la tienen todavía firmada. No voy a decir nada aquí que no se pueda decir. Difícil, complejo. Todos pertenecemos a partidos políticos que gobiernan o han gobernado. Sabemos perfectamente cómo se tienen que tomar este tipo de acuerdos, que son acuerdos difíciles, que se van surgiendo cuestiones de carácter sobrevenido y que, desde luego, el acuerdo que firme este Gobierno municipal tiene que ser favorable para los intereses de la ciudad. En segundo lugar, efectivamente, hay una cuestión relativa al tema de la recogida del quinto contenedor y se está trabajando de manera intensa para poder solventarlo. Y obvia una cuestión que es de antes de ayer, que ha sido la huelga en la recogida y la medida que ha tomado la alcaldesa de un descuento del 10% en la recogida para compensar. Por lo tanto, efectivamente, existen toda una serie de dificultades. Se pueden tomar medidas en una serie de cuestiones que se han tomado y en otra se está trabajando de manera ardua porque ya se venía trabajando en la etapa anterior para que eso se hiciera. No le voy a hablar de la excepcionalidad en la que mi compañera Noemí Díaz ha trabajado de una manera intensa con los funcionarios del área de medio ambiente y las dificultades que hemos tenido nosotros, también, por cierto, Córdoba, por ejemplo, que pueden llamarles, para saber exactamente si los tiempos han sido de carácter muy similar. Y vuelvo a repetir, las dificultades que nosotros tenemos para la implantación del quinto contenedor, que esperemos poder ir solventándolo en breve, son las mismas que tienen ustedes que gobiernan en otros ayuntamientos para la implantación del suyo. Exactamente las mismas. Con matices. Por lo tanto, con matices evidentemente porque la ciudad de A Coruña tiene una situación, porque nos encontramos efectivamente con una serie de cuestiones y luego además porque hay una cosa, no se puede modificar un contrato que está anulado y por lo tanto hay que dar encaje legal. Dentro de la ley todo y fuera de la ley no hay nada. Dicho esto, señor Amado, esperemos que a la mayor brevedad posible, y ya le digo que con el trabajo al que yo quiero agradecer de mis compañeros del área de medio ambiente, podamos ver el contenedor a la mayor brevedad. Y como estamos en momento de bodas y hablábamos en el descanso de la boda, de los aniversarios y lo demás, yo ya le digo que el día que usted se case tendrá instalado el quinto contenedor. No significa que vaya a coincidir con el día de su boda, significa que ese día ya estará instalado. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Grupo Popular sobre o mercado de Monte Alto. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. El Gobierno municipal aprobó el pasado 20 de diciembre, en Junta de Gobierno extraordinaria y urgente, una prórroga de 8 meses en el plazo de ejecución de las obras del mercado de Monte Alto. La pregunta es, ¿conllevará este retraso algún sobrecoste económico? Moitas gracias, señor Lorenzo. Pois, como lle decía, cando debatíamos a moción, os datos dos que dispoñemos a día de hoxe a mí non me permiten afirmar o que poida suceder no futuro. O que lle podo decir é que se está traballando con normalidade, que a información que dispón o Goberno municipal é unha información que xa se dou conta dela no debate da moción e, polo tanto, a día de hoxe é a contestación que lle podemos dar. Evidentemente, sempre esperamos que non haxa costes engadidos. En calquera caso, calquera sobrecoste debe de ser informado polos técnicos e debe de estar xustificado. Non neste caso, como ben vostede dixo na súa intervención, neste caso e en todos. Por lo tanto, remítome ás súas propias palabras, que ademais creo que fixo unha reflexión, vou a concederlle, creo que bastante sensata, en canto a que as cuestións que teñen que ver con elementos técnicos sustentanse
en información que se poida verificar, non? E, polo tanto, creo que é unha aportación que vostede fixo importante. Creo que o relevante, como lle dixen antes, é que este ano o barrio de Monte Alto vai a poder contar con novo mercado, coa nova escola infantil e cunha actuación de humanización que eu creo que é importante. Creo que é un paso relevante e creo que é unha actuación de moito impacto no barrio. Gracias. Mire, señor Laje, vamos a ver. Usted gobierna esta ciudad y usted sabe que los retrasos producen sobrecostes. En otras obras que han tenido retrasos hay sobrecostes. Es más, en esta obra le voy a decir ya un sobrecoste que hay, porque hay una partida que está agotada, la partida del mercado provisional. O sea que a día de hoy sabemos que esto nos va a costar más. Hoy hablamos aquí en una moción también de Monte Alto y decíamos de informar, que hay que informar a los vecinos. Se pedía y se aprobó por todos. Yo creo que también que hay que informar de lo que nos va a costar de más la mala gestión que hace este concello, sobre todo en las obras, cuando la responsabilidad del retraso, según los técnicos, es por culpa del ayuntamiento. Pero es más, a mí en su momento se me dijo que yo era un mentiroso, que yo mentía. Cuando dije que se iban estas obras sobre el retraso, en la radio se acusó Miguel Lorenzo es un mentiroso, Miguel Lorenzo, el Partido Popular crea fake news, el Partido Popular crea bulos. Al final se vio que yo no mentía, porque la obra sufre retraso. Pero hablando de fake news, que no es otra cosa que manipular la información, le voy a hablar de fake news del Partido Socialista en el día de hoy. Mire, nosotros le hicimos 600 propuestas para el presupuesto. Las tiene usted ahí. Yo me veo que aprueba usted los expedientes sin leerlo. Cuando fue el anterior presupuesto hicimos 600 propuestas. Y es más, una, la de la Orquesta Sinfónica, la aceptaron. Tiene usted ahí las 600 propuestas del próximo año. Le hablo de otra fake news. Habla usted que es el gobierno que más ejecutó, 47 millones de euros. No me hable de lo que ejecutó. Cuénteme lo que no ejecutó. Cuénteme lo que está en el presupuesto de inversiones en los barrios que no se ha ejecutado por parte de este ayuntamiento. Más de 90 millones en el año 2024. Ahora acabo de oír una, que la mayor prioridad que tiene este concello es la seguridad. Si esa es la mayor prioridad que tiene el concello, la alcaldesa, y tal como está la ciudad en temas de inseguridad, así nos van los demás temas. Y ya la última, perdone señora Neira, habla usted de que una rebaja en el recibo de la basura por la huelga. ¿Sabe de cuánto es la rebaja? De 1,5 €. De 1,5 €. Mire, de verdad es que lo que hay que oír. Estas son las fake news. Y le voy a contar el bulo, que también hay bulos. Dice usted que quiere una oposición responsable respecto a los presupuestos. Y que entonces, que cuando los presente, que espera mi apoyo. Mire, la oposición es responsable. Responsabilidad es exigir y fiscalizar, pero la responsabilidad no es apoyar sus desfeitas. Yo no voy a apoyar unos presupuestos que no contengan las alegaciones que propondrá en su momento, cuando ustedes los presenten, el Partido Popular. Ya se lo digo ahora, porque mi responsabilidad no solo es que haya un presupuesto bueno para la ciudad, mi responsabilidad es también que ese presupuesto se ejecute, que es lo que estamos denunciando. Y dicho esto, ya digo, a mí se me llamó mentiroso, porque dije que había retraso en esa obra. Yo, si utilizara los mismos códigos que utilizó la alcaldesa, para mí tendría que decir que la alcaldesa miente. No me gusta decir eso. Prefiero decir que la alcaldesa está mal informada o que la alcaldesa se equivoca, como se equivocó en otros temas de esta ciudad. ¿Se acuerda cuando decía que todas las fiestas estaban contratadas en tiempo y forma y pagamos más de 4 millones de euros en facturas irregulares en las fiestas? ¿Se acuerda usted cuando la alcaldesa le defendió cuando fue la licencia de las obras en sus bienes y su propiedad y habían hecho usted las obras sin licencia? ¿Se acuerda cuando la alcaldesa dice que en Asubias va a beneficiar a todos los coruñeses y ahí lo único que se va a beneficiar es un fondo de inversión extranjera? Eso y mucho más. Ustedes sí que son el gobierno de las mentiras, de los bulos y de las fakes. Muchas gracias por su atención.
Gracias, señora alcaldesa. Señor Lorenzo, sobre os planos personales, creo que xa yo aclarei en privado e en público teremos a ocasión. Sinto moito que persista no error, en calquera caso, no pecado e a penitencia. Eu non sei se vostede fai unha pregunta sobre Monte Alto ou sobre calquera tema para, podemos denominarlle a pregunta Miguel Lorenzo no pleno, no que fala de todo e de nada ao mesmo tempo. Sobre que quere que lle conteste? Vostede veu aquí a decir que lle chamaran mentireiro. Se eu lle conto todo o que escoito, me chega o día inteiro. Mira unha cousiña, por que non empezamos polo último pleno, no que vostede, bueno, podíamos facer o que facían no mandato pasado, que quitaban el audio e lo ponían. Vostede dixo que iba a vir aquí ao pleno a rectificar. Bueno, primeiro dixo, se vostedes se ocupan desto do Mundial, é a garantía de que non llo concedan á Coruña. Non sei se se acorda. Acórdase. Pero ainda non se lle escoitou nada. A alcaldesa está aí. Mire, cando foi da ESIA, dixo que, bueno, que a alcaldesa non tiña peso político, que non o iban a conseguir, que isto non se conseguía pola alcaldesa. Despois conseguiuse a ESIA. Podía felicitala, é dicir, pois equivoqueime, rectifico. Eu falo de política, señor Lorenzo, non de chascarrillos, vale? De política. Non sempre acerta un. Eu equivócome moitas veces. O mellor vostede non, O que pasa é que vostede dixo primeiro que a ESIA non se conseguía polo peso político da alcaldesa. A ESIA hoxe está concedida a Coruña. Pero é que vostede dixo neste pleno, non o vou a particularizar en min, que pouco, digamos, responsabilidade en todo o traballo que fixeron os compañeros e compañeras, a alcaldesa incluída, puiden ter. E vostede dixo, o Mundial non se consigue se depende, recórdase. E se non é así, estou disposto a rectificar no pleno. E eu levo 2 plenos esperando a ver se vostede rectifica e felicita a alcaldesa. Aínda non o fixo, señor Lorenzo. É certo ou non é certo que vostede dixo que non se lle iba a conceder o Mundial á cidade da Coruña? Non o dixo? Está grabado. Dixo que se se conseguía, rectificaba e recoñecía o seu erro. Non dixo eso? Non é verdade? Home, escoitámoslo todo, señor Lorenzo. Non. Non dixo eso. Entón, vostede dixo que se iba a conseguir o Mundial, non? Non dixo. Tampouco. Si lo gestiona usted, seguro que non se concede. Perdón, señor Laje, señor Lorenzo, non entran en diálogo. Responda a la pregunta sobre el mercado de Monte Alto. A pregunta xa lle contestei. Guarde silencio, no tiene la palabra. No tiene A la palabra. pregunta xa lle contestei. Señor Laje, no tiene la palabra. Miren, un perdona. momento, los dos. Está en el uso de la palabra el señor Laje para responder a la pregunta o a la disertación del señor Lorenzo. Nadie más tiene la palabra y no se entra en diálogo entre concejales mientras uno habla y el otro contesta. Entonces, señor Laje, vaya terminando con lo que sea que vaya a contestar de lo que sea que le hayan preguntado y termina la intervención. Vale, disculpe, eu creo que me pido disculpas a vostede e ao conxunto do pleno. Creo que ten razón, creo que a pregunta era sobre o mercado de Monte Alto, está contestada. Só facerlle unha aclaración, señor Lorenzo, aínda que algunha experiencia de xestión ten, pareceme unha barbaridade dicir o que dixo vostede, que toda vez que se amplía o plazo dunha obra, leva consigo un sobrecoste. A verdade é que pareceme unha barbaridade de tal calibre que só se pon á altura de outras barbaridades que ten dito, porque creo que firmamos ampliación de plazo de moitas obras e de moitas inversións, ano 23, 49 millóns de euros de investimento. Señor Lorenzo, eu non sei se vai haber máis costes ou menos. Sei que cando nós chegamos ninguén pensou que tiña que haber un mercado provisional,
que se fixe un proxecto incluindo o mercado provisional. Segundo, que se fixe unha ampliación do plazo e, por certo, non se trata de si vostede quere contalo á súa maneira. Todo o mundo sabe cando comenzou realmente a obra de Monte Alto. E non comenzou no 22, comenzou no 23. Os informes están aí. Os motivos tamén. Creo que todos nos deberíamos de felicitar que o barrio de Monte Alto vai a contar con un novo equipamento, con unha nova dotación, longamente esperada, e creo que vai a ser agora. Entonces, vostede cree que todas as actuacións ás que se lle amplía o plazo, como vostede dixo, teñen un sobrecoste? Pois, para ser un aspirante a dirixir este Concello, a verdade é que me parece unha barbaridade que aínda non nos escoitara nunca así tan grandes. Cando se amplía o plazo dunha actuación, non leva consigo un modificado. E aprobar unha modificación ten que sustentarse en informes técnicos moi rigurosos para poder aprobala. Entonces, home, a ver, podemos discutir do que sexa, pero eu creo que hai que dar os mínimos e non decir auténticas barbaridades. Ampliar o plazo dunha actuación, dunha obra, non leva consigo en sí mesmo un sobrecoste. Pode levar un retraso na obra, que é, basicamente, o que supón unha ampliación de plazo. Motivos. Vostede foi capaz aquí de decir que adivinaba cando chovía, e eu xa lle dixen, eu non teño esa capacidade. É capaz de decir cando chove. Bueno, oiga, pois mire, eu non alcanzo tanto. Eu o que lle digo é que nas prioridades fixadas polo Goberno Municipal e pola nosa alcaldesa, o mercado de Monte Alto, a escola infantil e a humanización do seu entorno é unha prioridade. E esa prioridade pois vai a coller velocidade de cruceiro no ano 25, agardando que neste ano podamos contar con esa nova dotación. Eu non lle podo contestar moito máis. Si pensaba, señor Lorenzo, que vostede iba a ser capaz de recoñecer que dixo que si dependía deste goberno, da alcaldesa, destes concelleiros, a FIFA non lle iba a recoñecer a Coruña como sede. E dixo, e sabe por que lle contesto isto? Porque se puso a decir todas as cousas que vostede di que lle dixeron. E aparte de mezclar unhas con outras e tal, bueno, eu creo que non ten que un dislate absoluto. Se vostede ten as 600 propostas que vostede di que foron entregadas, eu non teño ningún problema en buscar o número de rexistro donde estean atopados e dicirlle no próximo pleno. Porque eu non son como vostede, señor Lorenzo. Se lle digo que atopo no rexistro de entrada do Concello as 600 propostas do Partido Popular, no próximo pleno, José Manuel Laje comprométese a dicirle, señor Lorenzo, tiña razón, a verdade é que non me acordaba, e si, atopeinas, ten tal número de rexistro e entrou tal día. Disculpe, non teño ningún problema en facelo. Non me van a caer os anillos, ni me parece nada do outro mundo. Ahora, que vostede dixo neste pleno que estaba disposto a rectificar si a cidade da Coruña era sede do Mundial e este goberno conseguía que fora sede do Mundial, deciro dixo. Ou ten lagunas, ou senón, o que non pode decir algo que non é certo. Remate, señor Laje. E eu tamén me olvido de cousas e me esquezo, que eu teño moitas imperfeccións, seguramente máis que a maioría dos que hai. Pero, polo menos, se un se equivoca, pode rectificar. Vostede dixo que iba a rectificar e que iba a facer no salón de plenos. E eu invito hoxe a que o faga. Pero, vese que non o quere facer. Non pasa nada, teremos outro pleno, xa rectificará. É dicir, quere que lle envíe eu o corte do pleno no que dixo o que dixo sobre o Mundial. Vou enviar agora, para que o vexa, por si non se acorda. Pero o máis importante que é, señor Lorenzo, que con Inés Rei como alcaldesa, a Coruña se convirte en sede mundialista por segunda vez. Iso é o máis importante. Todo o demais, o que discutamos vostede máis eu, é o de menos. Iso é o máis importante. E neso temos que estar unidos todos. Nesos temos que estar unidos todos. E non poñer zancadillas, temos que axudarnos uns aos outros. Esa é a visión a que me refería con ser constructivos. Despois, vostede toca estar na oposición e, lógicamente, fai a crítica correspondente, pero pode ser constructiva e facer aportacións, sin dúda ninguna. E sempre son ben recibidas. E eu digo como propósito de comenzo de ano. Todo o que se aporta en positivo é ben recibido. Non o colla de outra maneira.
O do Mundial é porque anduvo pinchando, dicindo que se lle dixeran que se equivocara, que non sei que. A ver, se todas as veces que se dicen cousas hai que vir aquí a decirlle a alguén que rectifique, telita. Eu creo que vamos a intentar ser todos adultos e que non sea unha guardería, por favor. Ala. Bo pleno. Moitas grazas, señor Laje. Acta del Pleno. Entre comillas. Mire, yo ya lo voy a decir. Si el Mundial 2030 depende de su gestión, no vamos a poder contar con el Mundial en esta ciudad. Lo tengo muy claro. Y si me equivoco, rectifico. Imos cos rogos. Bloque Nacionalista Galego, turno para os rogos orais. Perdón, señora alcaldesa. Non ten a palabra, señor Lorenzo. Vale. Turno para os rogos orais. Vale, pero la pido por alusiones. No hai alusións da Vale, presidencia. Usted Señor, misma, usted non misma. hai... Yo misma, claro que sí. Turno para os rogos orais do Bloque Nacionalista Galego. Unha das vías máis importantes da nosa cidade aínda mantén a denominación de Avenida Primo de Rivera. Esta vía chamábase inicialmente Estrada do Porto. Durante a Segunda República Española pasou a denominarse Mártires de Jaca en lembranza dos dous capitáns fusilados acusados de encabezar o pronunciamento que tivo lugar nesta cidade aragonesa contra o goberno dictatorial do xeneral Berenguer. Foi durante a ditadura franquista cando se impuxo a denominación que aínda segue vixente. O mantemento desta denominación conculca o espírito da Lei de Memoria Democrática, que considera elementos contrarios á memoria democrática a exaltación persoal ou colectiva da sublevación militar e a ditadura e dos seus dirixentes, e establece a obriga das administracións públicas de adoptar as medidas oportunas para a retirada destes elementos. Certo é que neste caso concreto a avenida está dedicada a Miguel Primo de Rivera e non ao seu fillo, José Antonio Primo de Rivera, fundador do partido fascista Falange Española. Miguel Primo de Rivera non tivo participación na sublevación militar do 36 e na ditadura franquista, pois faleceu en 1930. Porén, cabe lembrar que o 13 de setembro de 1923, co apoio do rei Alfonso XIII, encabezou un golpe de Estado que deu lugar ao establecemento dunha ditadura, na que exerceu primeiro como presidente dun directorio militar e despois como presidente do Consello de Ministros. É, pois, impropio dunha cidade comprometida coa defensa da democracia e da dignidade de todas as persoas que loitaron polas libertades honrar nunha das súas avenidas máis importantes a un ditador. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG formula o seguinte rogo: que o Goberno local inicie os trámites oportunos para que se proceda a cambiar a denominación da avenida que aínda se denomina Primo de Rivera. Nas últimas semanas é habitual a presenza de xabarís no Parque de Bens. A existencia de porcos bravos neste lugar, alén de representar unha ameaza para as persoas e animais de compañía que acoden ao parque, ten provocado unha grande desfeita, pois os xabaríns fozaron en amplas zonas do parque. Unha das partes máis afectadas e, ademais, a zona de xogos infantís. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG formula o seguinte rogo: que o Goberno local adopte as medidas oportunas en colaboración coas administracións competentes para controlar a poboación de xabarís e empezar a súa presenza no Parque de Bens e dea as instruccións pertinentes para que se proceda á reparación das zonas do parque danadas pola acción dos porcos bravos. Os eventos deportivos que se van consolidando no calendario anual da nosa cidade constitúen cada vez máis un verdadeiro encontro comunitario e algúns deles unha auténtica festa popular que congrega millares de persoas. Tal é o caso das carreiras pedestres e, singularmente, de algunha delas como a de San Silvestre,
que se desenvolve na tarde do 31 de decembro e que é xa un evento non só deportivo, senón tamén festivo para millares de coruñeses e coruñesas. Como en calquera outro evento multitudinario, faise necesario activar un protocolo especial de limpeza viaria que garanta que, unha vez finalizado o acto, o espazo ou espazos públicos por onde descurreu volva ás condicións de limpeza iniciais. Mas tamén se ve como cada vez máis imprescindível acompañar estes eventos populares, a comenzar polos máis masivos, de necesarias accións de educación ambiental, de cara a tratar de evitar, na medida do posible, a xeración de residuos innecesarios. Como se pode apreciar nas imaxes que acompañan esta iniciativa, ao finalizar a carreira de San Silvestre do pasado día 31, toda a zona da dársena da Mariña, a carón mesmo do mar, acabou con dúcias de pezas de microplásticos xeradas polas e polos participantes. A simple acción do vento puido ocasionar que unha parte delas acabase na auga. Todas e todos temos aínda na mente a contaminación vivida polos peles en datas moi recentes, así como tamén, por salientar o positivo, a enorme marea humana activada e organizada para axudar nos labores de recollida, tamén nas praias coruñesas. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG formula o seguinte rogo, que para tentar evitar no futuro a proliferación de microplásticos e a xeración de outros residuos ou finalizar eventos deportivos ou de outro tipo, o Goberno Municipal traballa na activación dunha estrategia de medidas de educación ambiental específica para estes actos e, así mesmo, elabore un protocolo de reforzo da limpeza viaria que teña presente a retirada de microplásticos para evitar que acaben no mar. O BNG presenta o seu interrogo oral relativo ao funcionamento dos parquímetros instalados na zona hora. Rogamos que o Goberno local dé as instruccións oportunas para que en todos os parquímetros instalados en zonas hora se poida efectuar o pagamento con tarxeta bancaria. O CEIP de Prácticas está situado en pleno corazón da cidade escolar como unha parte do chamado edificio da Escola Normal que durante moitos anos acolleu a Escola Universitaria de Maxisterio, co pasar dos anos Facultade de Ciencias de Educación. Ao pasar esta para o campus del Viña, a Universidade da Coruña reconverteu o edificio nun espazo cultural polivalente, mais manténdose como centro de educación infantil e primaria dentro da rede pública galega, a parte que xa se viña dedicando a colexio de prácticas para o profesorado en formación. Esta situación peculiar afecta tamén á titularidade das instalacións e á necesaria implicación e colaboración das distintas administracións, incluída neste caso a Universidade da Coruña. E a unha outra característica distintiva, a protección patrimonial da que goza o edificio como parte do conxunto da cidade escolar. Ao tratarse dun edificio xa antigo, as necesidades de conservación e mantemento do CEIP de Prácticas multiplícanse. Mais, se estes cuidados non se executan coa debida periodicidade, tamén a deterioración das súas instalacións é cada vez máis frecuente. A recente caída de cascallos na zona da entrada do edificio únese a unha listaxe longa de problemas sen resolver, tal e como a AMPA do centro ten denunciado en diferentes ocasións, a última na movilización do pasado 20 de decembro e a quen saudamos e agradecemos o seu acompañamento neste pleno. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal escoite e atenda as reivindicacións da comunidade educativa do CEIP de Prácticas, especialmente as trasladadas dende a súa AMPA, e traballe no ámbito das súas competencias en coordinación coas outras dúas administracións implicadas na mellora global das condicións materiais en que o centro desenvolve a súa actividade escolar e extraescolar. Rogo oral a respecto da situación do Centro de Orientación Familiar de Orellamar. O cadro de persoal do COF de Orellamar dependente do Concello da Coruña é dunha traballadora social, unha psicóloga clínica e 3 administrativas. Actualmente o centro non dispón da praza de psicóloga clínica desde a xubilación da titular en maio de 2023. O Goberno local renunciou a cubrir esta praza, malia ter aprobado unha moción impulsada polo BNG, polo que este importante servizo sanitario vaise cubrir coa mesma psicóloga dependente do Sergas que terá que compartir a atención nos 2 COF da cidade, Orellamar e Ventorrillo. O Goberno local que se gaba de progresista, poñéndose ao mesmo nivel do Partido Popular máis destrutivo coa sanidade pública.
A maiores, o COF de Orillamar, das 3 administrativas coas que debería contar, apenas fica unha praza dotada para cubrir todo o traballo administrativo, o que está a impedir o correcto funcionamento organizativo do centro, imposibilitando mesmo a atención telefónica ás usuarias. A conclusión é que o COF de Orillamar está a sufrir tamén por parte do goberno local un proceso acelerado de desmantelamento administrativo e sanitario, sendo moi consciente de que sen persoal non hai atención á saúde pública de calidade. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local se comprometa a completar a maior brevidade todas as prazas vacantes do COF de Orillamar para restablecer o completo funcionamento dun servicio fundamental e irrenunciável para atender de forma universal os servizos da saúde sexual e reproductiva das mulleres da Coruña. Rogo oral a respecto dos coidados do arborado ornamental da Avenida dos Mallos. A Avenida dos Mallos é unha das principais arterias urbanas do barrio ao que dá nome. Non só acolle un importante segmento da poboación residente, senón tamén unha parte moi importante da vida económica, comercial e comunitaria da zona. O tramo que vai da Rolda do Outeiro até a final da avenida, xa na Agra dos Mallos, está ornamentado en ambas beirarrúas con exemplares arbóreos. Con todo, varios dos exemplares presentan un aparente mal estado de conservación e deficiente poda, coa ramallada a bater mesmo nos primeiros pisos de algúns dos edificios e con molestias conseguintes tanto para a veciñanza como para algún dos negocios desta rúa, como pode verse en diferentes imaxes que axuntamos. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo oral: que o Goberno Municipal revise coa debida periodicidade o correcto estado de conservación e cuidados das especies arbóreas ornamentais da Avenida dos Mallos, valorando a conveniencia de desenvolver accións informativas coa mesma periodicidade dirixidas á veciñanza e aos comercios da zona, explicando coa debida pedagogía aspectos como a razón das especies escollidas para colocar na zona, o estado de conservación detectado, os cuidados aplicados ou os prazos do ano en que estes se desenvolven. Rogo oral a respecto dos danos producidos pola rotura dunha tubaxe da traída de augas no Martinete. O pasado día 2 de xaneiro rebentou unha tubaxe da traída de augas na estrada de P512 á altura da zona alta do Birloque, onde está situado o local parroquial San Cristóbal das Viñas. Segundo informa, a veciñanza da zona é a segunda avaría destas características que se produce na mesma zona. A rotura ocasionou estragos na beirarrúa, ademais dun asolagamento que afectou a propia vía pública, a locais e a sotos. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal, coa debida coordinación co equipo técnico de Malxa e coa Deputación da Coruña na parte que lle competa, a esta por ser a da súa a titularidade da vía, proceda a revisión do sistema de abastecemento de auga neste punto para evitar novas avarías e en orde a evitar novos estragos na vía pública ou en locais de particulares. Rogo oral a respecto do cumprimento da frecuencia horaria da liña 21 ao seu paso polo barrio de Novo Mesoiro. A Asociación Veciñal de Novo Mesoiro levános denunciando o sistemático incumprimento dos horarios da única liña de bus que pasa polo dito barrio, a liña 21. Este retraso xa ten sido obxecto de denuncia por parte do BNG perante este pleno, pois trátase dun problema que persiste no tempo e que afecta gravemente a moitas veciñas e veciños que precisan deste medio de transporte para ir en traballar e en xeral para moverse pola cidade. Segundo os últimos datos recollidos pola Asociación Veciñal, prodúcense unha media de 500 retrasos por mes, chegando a demorar os buses nalgúns casos ata preto de media hora. Con todo, o problema vense reiterando nos últimos meses en que se ofrezan solucións por parte da compañía de tranvías nin do Concello e sen que este último lle explique a veciñanza do barrio que pensa facer para evitar os retrasos. Este grupo municipal é coñecedor, ademais, de que esta situación trae causa no deficiente deseño do mapa de paradas da liña que fai que o cumprimento dos tempos sexa prácticamente imposible para as e os condutores da compañía de tranvías, o que ocasiona en non poucas ocasións unha situación de alto estrés nestes traballadores. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal acorde coa compañía de tranvías a maior brevidade unha solución ao sistemático retraso dos buses da liña 21, garantindo que, cando menos, se cumpran os horarios establecidos. E, finalmente, rogo oral a respecto da moi necesaria activación dun plan de rexeneración urbana para as rúas situadas entre Riazor e San Roque de Fora.
O conxunto das rúas comprendías entre Manuel Murguía e o Paseo da Rolda, rúas María Luisa Durán Marquina, Rodríguez Jordi, Reverendo Álvarez Cabezas, Almirante Cadarso e Almirante Eulate, conforman o que poderíamos denominar como un barrio dentro dun barrio, con importante grao de personalidade propia e unhas características específicas que, a súa vez, son distintas a respecto do conxunto do barrio en que se sitúan. Esta descripción, válida para outros moitos casos dentro da cidade, non tería en principio nada negativo se non fose porque unha das características que presenta o conxunto das rúas ás que nos referimos é un xa crónico estado de abandono de décadas que ademais afonda na sensación compartida por moita veciñanza de non acabar de ser ningún barrio en concreto, pois perciben que as actuacións que co pasar dos anos foron chegando a zonas próximas nunca deron chegado á zona en que viven. Falamos de beirarrúas estreitas, antigas e moi deterioradas, sen espazo en moitos casos para o tránsito de carriños de bebés ou vehículos de persoas con mobilidade reducida. Unha moi deficiente accesibilidade universal, imposible en moitos puntos. Falamos tamén dun moi visível deterioro da capa de asfalto da calzada de moitas rúas. Falamos tamén dun xa crónico problema de estacionamento en dobre fila que converte estas rúas nun caos, ou dun moi mellorável servizo de limpeza viaria, máis que evidente os días que hai partido en Riazor ou outros eventos deportivos ou de outro tipo. Falamos dunha zona, en fin, da cidade que está máis que próxima a un dos nosos símbolos máis universais, o Estadio Municipal de Riazor, e algúns dos locais hostaleiros máis queridos pola afección deportivista para celebrar as previas dos partidos ou dos días das peñas. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal, atendendo o sentir da veciñanza das rúas descritas máis arriba e de común acordo con esta, mediante o procedimento de escoita e participación que estime máis oportuno e áxil, comece a traballar nun plan de regeneración e calidade urbana que mellore notoriamente as rúas situadas entre Manuel Murguía e o Paseo de Rolda en San Roque de Fora. Isto é todo. Grazas. Moitas grazas. Remataron. Perdón que por un despiste quedan dous, pero voume limitar a ler a parte final do rogo. O Grupo Municipal do BNG formula o seguinte rogo: que o Goberno Municipal estude de como acordo coa veciñanza de Elviña a mellor fórmula para mellorar a mobilidade a pé e a accesibilidade universal en toda a parroquia, e no prazo máis inmediato posible deseña un plan de beirarrúas seguras ao longo da rúa Antonio Insua Rivas. E último rogo, derradeiro neste caso polo que o BNG respecta, o Grupo Municipal do BNG formula o seguinte rogo: que o Goberno Municipal actúe en orde a reparar adecuadamente a beirarrúa do tramo da Rúa San Flórez, situado na súa confluencia coa Rúa do Pozo, e estude no medio prazo o deseño e execución dunha actuación que permita unha mellor conservación da vía e unha caída solución para a carga e a descarga. Ben, moitas grazas ao Grupo Municipal do BNG. Imos cos rogos do Partido Popular. Grazas, señora alcaldesa. Rogo oral relativo á accesibilidade do Concello. Pedimos que coa mesma axilidade que a señora alcaldesa manifesta cando lle interesa, como na busca de actas de outros plenos, procedan vostedes ao cambio do elevador da entrada, que non permite o acceso a moitos usuarios de cadeiras de rodas automáticas debido ao seu tamaño, instalando un máis moderno que permita unha maior autonomía. A instalación dun timbre na entrada accesible para usuarios en cadeira de rodas que permita avisar ao persoal correspondente. Facilitar a orientación nas salas no edificio a través de pictogramas ás persoas con discapacidade cognitiva. Facilitar os desplazamentos dentro do recinto, así como os contidos e a información usando braille, audioguías e vídeos audiodescritos a aquelas persoas con discapacidade visual e instalar un sistema de bucle magnético no salón de plenos, así como dispor de equipos de frecuencia modulada para persoas con discapacidade auditiva. Rogo oral relativo á accesibilidade en Ciudad Jardín. Pedimos que o Goberno Municipal leve a cabo de xeito inmediato o arranxo das beirarrúas de Ciudad Jardín, tanto no relativo ao pavimento, que presenta un enorme deterioro, como ao seu ancho, para así previr caídas e conseguir que sexan rúas accesibles. Rogo oral relativo ao Consello de Inclusión Social.
Pedimos que se convoque canto antes a Consello de Inclusión Social para coñecer de primeira man as necesidades das entidades e procurar solucións no curto, no medio e no longo prazo. Rogo oral relativo ao Consello de Saúde. Na actualidade, na nosa cidade, o índice de transmisión de ITS é alarmante. Atopámonos ante un verdadeiro problema de saúde pública. Un dos grupos máis afectados por este reponte son os adolescentes e persoas novas adultas, particularmente aquelas que se atopan nas primeiras etapas da súa vida sexual activa. As infeccións máis comúns entre a poboación afectada inclúen a sífilis, a gonorrea e a clamidia. Todas elas infeccións bacterianas que poden transmitirse a través do contacto sexual sen protección. Unha das prácticas de risco cada vez máis frecuentes é o chemsex, a realización de sexo en grupo sen protección e asociada ao consumo de drogas. O Goberno municipal non pode vivir dándolle as costas a esta realidade. Tendo en conta esta como unha das principais razóns, dende o Grupo Municipal do Partido Popular presentamos o seguinte rogo. Convocar canto antes a Consello de Saúde para coñecer de primeira man a realidade ca que nos atopamos na actualidade e procurar medidas preventivas no curto, no medio e no longo prazo dende o eido municipal. E, por último, rogo oral relativo a unha memoria específica do Servizo de Igualdade e Benestar Social. Pedimos que o Goberno municipal realice as xestións oportunas para formular a memoria específica correspondente ao Servizo de Igualdade e Benestar Social que permita entender con claridade as prioridades e distribución dos recursos nesta área. Máis nada, moitas grazas. El Grupo Municipal Popular formula el siguiente ruego oral relativo a las losetas de la calle Real y la calle Bailén. Volvemos a traer a pleno el abandono en el que se encuentran tanto la calle Real coruñesa como la contigua calle Bailén, unas calles muy transitadas, comerciales y de paseo de la ciudad. Por ello, ruego que recoloquen la cantidad de losetas que están levantadas y sustituyan o arreglen las rotas para velar por la seguridad e integridad de sus caminantes y evitar sus contiguos tropezones y caídas, de las que son testigos los comerciantes de la zona, quienes en numerosas ocasiones auxilian a los peatones caídos. Que no denuncien o que se les tache de irrelevantes no quiere decir que no existan esas frecuentes caídas. Algo habrá que hacer. Muchas gracias. Ruego oral relativo al barrio de Iris. La comunicación de los barrios con el centro es cada vez más complicada debido al caos circulatorio que se está sufriendo en la ciudad. A esto hay que añadirle la escasa frecuencia de algunas líneas y, lo que es peor, la ausencia de estas. Los vecinos de Iris, en concreto de la avenida de la Madosa, reclaman una línea de autobuses que les facilite la movilidad en transporte público. Por todo esto, ruego que el Gobierno municipal dé las órdenes oportunas y se proceda con las demandas mencionadas. Ruego oral relativo al Castrillón. En relación con la calle Javier López López del barrio del Castrillón, en sentido de bajada hacia la avenida Monelos, los vecinos demandan, primero, semáforo ámbar para girar a la derecha. Segundo, posibilidad de girar a la izquierda y eliminar la línea continua de cambio de carril, disminuyendo así las retenciones que se producen al incorporarse vehículos de la avenida de la Concordia. Por todo esto, ruego que el Gobierno municipal dé las órdenes oportunas y se proceda con las demandas de los vecinos. Y, por último, ruego oral relativo al barrio del Castrillón. El acceso al garaje del edificio sito en la avenida Casanova de Iris, número 53, se realiza a través de un callejón sin salida de la calle Javier López López, que está muy transitado por peatones que van y vienen hacia el parque de Iris. La no existencia de un paso de cebra hace que este cruce sea peligroso para los transeúntes, por lo que solicitan los vecinos que se pinte este paso de cebra. Ruego que el Gobierno municipal dé las órdenes oportunas y se proceda con la demanda vecinal. Muchas gracias. Ben, pois moitas grazas ao Grupo Popular. Aquí remata o pleno. Que teñan moi bo día a todos e todas.